Boa tarde, retomamos a sesión coa segunda das mocións presentadas polo Grupo da Marea Atlántica sobre as demandas do Concello da Coruña aos orzamentos xerais do Estado, que será debatida xunto coa terceira das presentadas polo Grupo Popular sobre orzamentos xerais do Estado para 2022, polo tanto, son 4 minutos de debate. Comeza o Grupo da Marea. Señora García, ten a palabra. Sí, moitas gracias. A Marea Atlántica quere traer a este pleno o debate sobre as demandas que a cidade eleva aos orzamentos xerais do Estado, con certa sorpresa, porque non foi un debate que se trouxera a este pleno antes, non foi ningunha discusión que tivéramos as diferentes forzas políticas e creemos que é un asunto de extrema relevancia para a Coruña. Traemos esta iniciativa aquí para elevar conxuntamente, con esa intención dende o Concello da Coruña, pois unha serie de demandas que tentan suplir deficiencias graves que vemos nos orzamentos xerais do Estado. Temos que decir que nos sorprende o conformismo do goberno local e agardamos que ese conformismo, esa compracencia cunhas contas coas que non podemos estar conformes, non se deba a outra cousa que a tentar, de alguma maneira, disimular a falta de peso político que o Concello da Coruña ten en Madrid. Ese cara hai que dicilo con todas as letras. A excusa da falta de investimento do Estado na Coruña é a conexión ferroviaria a Punta Langosteira, un investimento efectivamente abultado de 171 millóns, pero hai que decir dúas cousas. Primeiro, que o que contribúe a suplir unha anomalía histórica de ter construído un porto industrial sen tren. Eso só se dá na Coruña e no porto de Motril, sinal de que non debe ser unha moi boa idea facer ese investimento absolutamente extraordinario que se fixo en Langosteira e non dotalo de conexión ferroviaria. Pero é que ademais non son fondos que poña o Estado, son fondos europeos da convocatoria dos Next Generation que en realidade precisan de proxectos que xa estean nun estado de tramitación avanzado, como está a conexión ferroviaria a Langosteira, para que sexan executados en tempo e forma. A conexión ferroviaria a Langosteira é a excusa para que as contas do Estado, que están xa en debate no Parlamento, adolezan dunha serie de carencias que nos parecen graves e que pasamos a enumerar a continuación coa espera de que os compañeiros e compañeiras de corporación, as diferentes forzas políticas, apoien esta moción e elevemos estas demandas conxuntamente. A primeira, como non pode ser de outra maneira, é a demanda da condonación da débeda da autoridade portuaria que sigue pesando sobre a cidade da Coruña e que vai comprometer se non se soluciona o desenvolvemento da fachada marítima de agora no futuro. Non aceptamos a negativa rotunda do Estado dicindo que se carece de base legal. Corresponde ao Estado atopar a base legal necesaria para que a Coruña non teña que sufrir ese lastre como non sufre tampouco Valencia. Neste sentido, nos temos pronunciado en moitas ocasións. Emprazamos tamén ao Estado a aportar 1 millón de euros para entrar a formar parte dun consorcio ou ente público que xestione os terreos portuarios vacantes. Abordamos tamén a demanda ao Estado de que execute o proxecto de humanización da Avenida da Vedra, que xa tamén está redactado, ultimado, pactado, negociado e preparado para a licitación. Creemos que hai que facer unha aposta moito máis contundente, sobre todo moito máis próxima no tempo, de cara ao ferrocarril de proximidade. Mencionamos aquí a conexión Coruña-Ferrol, Coruña-Lugo e de maneira moi especial o bypass de Betanzos. Seguimos emprazando ao Estado e ao Goberno Central a rehabilitación do cárcere provincial e a cesión gratuita ao Concello da Coruña para o seu uso público. Creemos que hai que seguir investindo e elevar incluso os fondos disponibles para a vivenda e rehabilitación dada a emerxencia habitacional e o encarecemento da vivenda que se está sufrindo na Coruña, igual que en todo o Estado, pero tamén na Coruña na actualidade. E incorporamos unha proposta interesante que é a incorporación do Estado central ao Consorcio para a Promoción da Música para axudar tamén a soster os gastos da Orquestra Sinfónica de Galicia.
Apoiaremos a moción que presenta o Partido Popular, tamén elevando demandas ao Estado. Coincidimos nalgunhas, pero non todas as prioridades. Para nós, as prioridades tenen moito que ver co futuro do Porto, cos accesos ferroviarios, coa humanización de vías de comunicación e co uso público de espazos e terreos públicos, e agardamos que recibir o apoio dos compañeros e compañeras de corporación. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Pues sí, estuve pensando un rato y, desde luego, clases de nada, ¿no? Esto es un pleno, no es un colegio, pero de respeto tampoco. Lo primero, respeto en las redes sociales. Las redes sociales, el pleno de hoy solamente sale la señora alcaldesa y el señor Laje y se corta cuando acaban las ordenanzas, se acabó el pleno. Lo pagamos todos los ciudadanos. Esto ya viene ocurriendo más tiempo. Y respeto también a sus concejales. Hoy el señor Laje se pasó bastante con la señora Faraldo, ya no hablo de nosotros, con la señora Faraldo. Y ahí no hiló tan fino la señora alcaldesa. Por eso vino mi propuesta, porque nosotros no blanqueamos a nadie. Vamos a hablar ahora de unos presupuestos generales del Estado que su partido, el Partido Socialista, ha pactado, blanqueando a los secesionistas y a los proetarras, porque los ha pactado con estos partidos. Y eso es así. Unos presupuestos del Estado que recogen un descenso continuo de hasta el 28% de las principales inversiones del Estado en la ciudad, desde que llegó Pedro Sánchez al Gobierno. En el proyecto de presupuestos para 2022, aprobado en el Consejo de Ministros y pendiente de tramitación en el Congreso de los Diputados, se prevé una inversión en grandes infraestructuras de la ciudad por un importe de 60,33 millones de euros para el próximo año. Esto supone un 28% menos respecto al último presupuesto aprobado por el Gobierno del Partido Popular en 2018, cuando en aquel momento la inversión en las infraestructuras era de 83,84 millones de euros, 23,5 millones más. Lamentamos que Nerrey, la alcaldesa y la Getuñas elogien estos presupuestos cuando suponen menos inversión para la ciudad de un Gobierno socialista que, además, vemos cómo continuamente retrasa los proyectos que en muchos casos dejó listos el Gobierno del Partido Popular, como es el caso de Alfonso Molina o la Ría del Burgo, o la firma de convenios necesarios para la estación intermodal, que será una realidad gracias al empeño de la Xunta de Galicia, aunque va a ser la última de las gallegas por el bloqueo en su momento de la Marea Atlántica, que hasta cambió el proyecto y tuvo que volver a licitar la Xunta su parte, y la pasividad del Gobierno del Estado, que aún tiene pendiente firmar el convenio. O el tren al puerto exterior, que repito que gracias al presidente Feijóo, que arrancó el compromiso del exministro Ábalos. A ver si se licita y se inician las obras de una vez. Esta disminución en las inversiones es una constante desde que Sánchez es presidente del Gobierno. Así, pasó de 83,8 millones en 2018 con el PP a 81,2 en 2021 con Sánchez. En 2019 y 2020 se prorrogaron los presupuestos y a 60,3 para el próximo año. En este descenso destacan especialmente dos sectores, el ferroviario y las inversiones en carreteras. En cuanto al ferroviario, se pasa de 35,2 millones en 2018 a 2,75 millones en 2022, 5,75 si incluimos el tren al puerto exterior. Y en las carreteras, de 8 millones a 400.000 euros, casi nada. La ampliación de Alfonso Molina pasa de tener 3 millones en 2018 a desaparecer prácticamente, 100.000 euros exactamente, igual que el año pasado. Un proyecto que ya estaba hecho en 2015, que iba a pagar Audasa, bueno, pero que la Marea, con aquello de las ranas, pues paró. Ahora el Gobierno del Estado, nada, también lo elimina. Mientras tanto, atascos continuos, entrada y salida en la ciudad por este retraso, que se unen a los tapones ocasionados por el Gobierno local. Lo mismo que el Vial 18 o la cuarta ronda. Y qué decir de la condonación de la deuda del puerto, que sigue manteniendo la discriminación con la ciudad. Mientras aquí, pleno tras pleno, levantamos la mano exigiendo la condonación de la deuda, incluida la alcaldesa y el grupo de gobierno, llega la secretaria de Estado y se despacha tan ancha diciendo que es ilegal. Pero en Valencia no. Pues que busque una alternativa, una solución equivalente que permita liberar a la autoridad portuaria de esta carga e invertir en nuestro puerto, lo mismo que en Valencia. La única administración que de momento ha mostrado su compromiso con el puerto coruñés es la Xunta de Galicia, por escrito y presupuestando 20 millones de euros.
Usted, señora Rey, nada, buenas palabras y 0 euros, porque aquí ni tenemos presupuesto y de momento se va a prorrogar el de 2020 por segundo año consecutivo. Y además, lo único que sabemos del presupuesto es que lo va a pactar con la Marea. La Marea se dirige a los diputados del Partido Popular. Yo creo que es mejor que se dirijan al Partido Socialista, con el que están pactando todo, o a su admirada Yolanda Díaz, que ahora ya no les acompaña en la pancarta, pero, hombre, supongo que les escuchará. Nosotros, de luego, presentaremos enmiendas, igual que presentamos esta moción, para que se recojan las partidas económicas necesarias y suficientes para las actuaciones más importantes de la ciudad. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Turno para a señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. Traen tanto o PP como Marea Atlántica hoxe aquí unha moción sobre o impacto dos orzamentos xerais do Estado na nosa cidade. Podería, non mal chiste, ser isto paradigmático de que as forzas opostas se atraen. Ao falar dos orzamentos xerais do Estado, o primeiro a salientar sería o incremento dos orzamentos en Galicia, nun casi 30%, e dos incrementos na provincia coruñesa cun máis de 10% de subida. Orzamentos que son ferramenta para a reconstrucción social e económica. Na Coruña tamén. 6 de cada 10 euros que se gasta o Estado nestes orzamentos van a ser para gasto social e medidas sociais. Isto cunha pandemia aínda en riba e cos ecos das políticas austericidas aínda resoplando. Creo que é indudable que foi posible pola indiscutible labor e influencia de Unidas Podemos no goberno de coalición. Galicia ten un incremento de 133 millóns sobre os orzamentos do 2018 do PP e de 245 millóns sobre os orzamentos do ano 2021, pasando a ser a quinta comunidade con máis inversións. A partida para a dependencia dobra a do ano anterior, o que suporá que as axudas chegan a casi 11.000 familias máis en Galicia. O aumento das pensións mínimas e non contributivas mellorarán a vida de 680.000 pensionistas da comunidade. Todo isto unido ás políticas de emprego, onde o pulso da vicepresidenta Yolanda Díaz está dando resultados históricos. Nunca, en 46 anos, o paro baixara en outubro. Mais o compromiso irrenunciable de Unidas Podemos que de, por un lado, derogar a reforma laboral e, por outro, aprobar unha lei de vivenda para frear os abusos dos fondos boitres. Lei que non é contra a propiedade privada, sino contra o abuso e para evitar que as familias, que é xente nova, teña que destinar o 70% dos seus ingresos a pagar a vivenda. Esta lei tratará por fin a vivenda como dereito que é, non como un ben de mercado. Pero incluso no capítulo de ingresos logramos fixar un tipo efectivo do 15% de impostos das sociedades. Unha cousa de comunistas, pola que agora aboga tamén a OCDE, Estados Unidos e a Unión Europea. Certo que este imposto será sobre a base impoñible e non sobre os beneficios, como pedíamos desde Unidas Podemos. Como aconsella ahora o G20, co aplauso do PP, que non fai nada decía que era unha medida social comunista. Pero supón, ademais, un paso adiante na reforma fiscal que debemos acometer para a debida xustiza fiscal. Cabería esperar de forzas municipalistas unha visión ampla, globalista, e non cos localismos que xa vimos en outros temas que non levan senón a confrontación. Cabería esperar que se enorgulleceran dos orzamentos que atenden a demandas que afectan a toda a sociedade, tamén a coruñesa. E logo o aumento do SMI, das pensións mínimas e non contributivas, do ingreso mínimo vital, das partidas de atención para a dependencia, non afectan aos coruñeses e coruñesas. Claro que sería un éxito a condonación ou alternativa á débeda do Porto para sacalo desa nefasta xestión que lle deixou esa lousa enriba. Claro que traccionamos todo o que podemos para acadar un compromiso nese eido, competencia de fomento. E na intervención, por exemplo, da Ibérica, que non deixamos de reclamar ao Ministerio de Industria. Pero os equilibrios son os que son. Para escoitar unha forza, que podendo ser chave no Concello, non é quen de facer cumprir os compromisos asinados co partido no goberno na Coruña, escoitarlles que a nosa cidade non é ben tratada, e nese sentido este na mesma liña de argumentación que o Partido Popular, pois a verdade, nun día, ademais, no que se anuncia a próxima derogación da Lei Mordaza, produto da negociación e dos esforzos feitos nese sentido, pois dá certa tristura. Claro que se podería acadar un mellor orzamento,
Claro que se poderían acadar mellores medidas, mellores reformas. Claro que era máis que desexable un incremento nas partidas para infraestructuras da cidade. Nós fixemos a nosa parte. O Gallá se sumen máis a remar e lonxe dos lamentos que non xeneran senón o efecto contrario ao que pretenden. Por iso, desde Podemos Coruña, imos votar sin complexos a favor desta moción conxunta do PP e de Marea Atlántica. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. A parte dispositiva da moción da Marea Atlántica é coincidente coas propostas que este grupo trasladou por carta ao noso diputado no Congreso, Néstor Rego. Co cal, comezo facendo dúas aclaracións, con todo o respeto e o agarimo que, como sabe, meréceme a voceira de Marea Atlántica. O BNG, como é lóxico, presentará as súas propias emendas, inda que teremos en conta todas as suxestións. E Néstor Rego non é diputado electo na candidatura do Grupo Parlamentario Plural, como se di nesa misiva. É deputado electo, como é público e coñecido, pola candidatura do Bloque Nacionalista Galego. O Grupo Parlamentario Plural non presentou ningunha candidatura, conformouse, unha vez constituído o Congreso, agrupando a diputados e diputadas electos de distintas formacións. Imagino que Marea Atlántica tamén enviaría cartas ás diputadas e diputados electos pola provincia da Coruña de outras formacións, deduzo que sí, polo que acaba de manifestar a señora Rosa Gallego, e imagino que incluiría en Común Unidas Podemos a formación pola que se presentou non nas últimas eleccións xerais, sino nas eleccións xerais de abril de 2019. Mais feitas estas observacións, coincidimos no sustancial co que plantexa a Marea Atlántica. O proxecto de orzamento é manifestamente insuficiente no que respecta aos investimentos na comarca da Coruña e, ademais, hai ausencias clamorosas. Unha ausencia clamorosa é a condonación da débeda do Porto ou unha solución equivalente. O pasado 9 de setembro, no pleno do Concello, todos os grupos manifestámonos de novo a favor da condonación da débeda. Pero, mentres iso acontecía, o Goberno do Estado segue negando o Porto da Coruña o que concede a outros portos de interese xeral, porque, ademais, as condicións de pago do préstamo concedido por Portos do Estado ao Porto da Coruña para a construción do porto exterior raian coa usura, o montante total da débeda segue sendo de 200 millóns, pero só en intereses o Porto xa leva pagados a Portos do Estado arredor de 40 millóns, unha lousa que, ademais, repercute no importe das taxas portuarias, restando competitividade ao noso porto respecto de outros portos de interese xeral. E mentres no pleno todos volvemos a exixir a condonación, o Goberno municipal e a Xunta siguen discutindo sobre a cantidade de diñeiro que ten que poñer cada administración para recuperar e urbanizar os terreos portuarios. En definitiva, Goberno municipal e Xunta, PSOE e PP, din defender unha cousa, pero fan a contraria. Pero hai máis ausencias clamorosas, sen ánimo de ser exhaustivo. Os investimentos nas liñas ferroviarias convencionais que nos conectan con Ferrol e Lugo seguen sendo ridículos, cando a adecuación destas liñas é imprescindível non só para mellorar as conexións con estas cidades e núcleos intermedios, sino tamén para facer posible a implantación de servizos de proximidade. É unha vergoña, despois de todo o que tivemos que loitar para que se contemplase a rexeneración da Ría do Burgo, que a Xunta e o Goberno Central sigan sen poñerse de acordo para indemnizar as persoas mariscadoras pola suspensión da súa actividade mentres duren os traballos de rexeneración e que, por tanto, non haxe ningunha partida destinada a ese fin, e tamén unha vergoña a situación do antigo cárcere. Nin se destinan fondos para a súa conservación e rehabilitación, nin hai disposición para a súa cesión gratuita ao Concello da Coruña. E as asignacións a outras actuacións son tamén manifestamente insuficientes. Porque coincidimos no sustancial co que plantexa a Marea Atlántica, imos votar a favor da súa moción. Tampouco temos obxeccións ao que plantexa o PP na súa parte resolutiva. Só teño que dicir que é unha lástima. É unha lástima que non teñan a mesma pulsión reivindicativa respecto dos orzamentos da Xunta, un ano máis claramente insuficientes no tocante á nosa cidade. É unha lástima que o goberno de Mariano Rajoy non tivese condonado a débeda ao Porto. É unha lástima que non tivese comezado a executar o acceso ferroviario ao porto exterior. É unha lástima que non fixese nada pola modernización das liñas de camiños de ferro que nos unen con Lugo e Ferrol. É unha lástima que nin tan siquera tivese comenzado a rexeneración da Ría do Burgo. E, sobre todo, é unha lástima que a vostedes todo isto, daquela,
non se lles acordara. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pecha o debate o Grupo Socialista, señor Lajetuñas. Gracias, señora alcaldesa. Estamos diante de dúas mocións que abordan a petición de reivindicacións para investimentos e actuacións do Estado na cidade e na área metropolitana. Bueno, creo que temos dado sobradas mostras dentro do grupo de goberno de non fixarnos nas cores políticas á hora de demandar aqueles investimentos que consideramos necesarios para a cidade. Imos a seguir pedindo ás diferentes administracións que cumpran coa cidade da Coruña e creo que, ademais, hai boa proba de que nunca tivemos ningún problema en amosar non só o noso apoio a aquelas iniciativas construtivas que reclamaban máis achegas para mellorar a vida dos coruñeses, senón tamén unha posición claramente reivindicativa pedindo e exixindo o que nos corresponde. Sirva de exemplo a petición de devolución do IVA ao Estado, onde a nosa posición creo que foi clara e que permiteu ver cal é a nosa coherencia. Aí sempre nos van a topar, sin duda, onde non nos van a topar é participando nunha especie de guateque intelectual que ás veces eu creo que de as filas do Partido Popular pois lles dá por organizar. Entendo que vostedes seguen o son que lles toca o seu líder, o señor Casado, e entendo que teñan que rirlle as gracias, copiarlle incluso as formas, pero eu creo que non debíamos de caer niso nesta corporación. Nós, desde logo, non temos por que facelo e non imos a facer. Esta moción que presentan, en algúns casos, diría que incluso pode ser ata torticeira, non? Creo que, de fondo, cando se fala dos investimentos para facelo con rigor, hai que facelo sendo capaces de establecer comparativas e vendo que tipo de políticas públicas se aplican, non? Que no ano no que o Estado inclúe nos seus orzamentos un investimento tan importante como o tren a Langosteira, con 171 millóns de euros. Vostedes critiquen unha presunta mingua orzamentaria no ferrocarril, eu creo que é esperpéntico. O sea, canto tempo levábamos agardando por un investimento clave como era o tren a Punta Langosteira? Pero cantos anos? Que fixeron vostedes que tuveron goberno Rajoy dende o ano 12? Fixeron algo? Fixeron absolutamente nada. E o ano no que se desbloquea unha infraestructura clave, falan de mingua no ferrocarril, pero que a esos 171 millóns temos que sumarlle máis de 60 millóns da intermodal. E digo eu, a súa posición, señora Gallego, é a posición da Xunta de Galicia, é a posición da señora Vázquez, do señor Feijóo, é a posición do señor Casado. Que posición teñen vostedes? Ou teñen varios sombreiros? Vostedes que gobernaron aquí na Xunta e en Madrid ao mesmo tempo, eu creo que lles debería de dar certo pudor soster afirmacións tan absurdas como que os presupostos xerais do Estado deixan en 2,75 millóns os investimentos ferroviarios. Creo que lle debería dar vergoña non só polas cuantías que citan, senón polo mero feito de que estes investimentos aínda non estén executados cando tiveron longo tempo para facelo. Tan ben o fixeron vostedes que non comenzaron ningunha das grandes actuacións que citan, nin a primeira. Por iso, están nos orzamentos do Estado agora, porque cando tiveron vostedes responsabilidades de goberno, non comenzaron nin a primeira. Xa non digo que a remataran, non a comenzaron. Os orzamentos do Estado, os señores do Partido Popular, máis que lles pese, son bons para esta cidade. Claro que son bons. Pero eso non nos impide que pidamos máis actuacións e que sesamos sensibles as reivindicacións históricas que hai. É importante a conexión a Punta Langosteira? Sí. Son importantes inversións como a da intermodal ou o dragado da ría? Cantos anos se leva esperando polo dragado da ría do Burgo, señora Gallego? Cantos? Precisamente por eso agora aparecen nos orzamentos do Estado. Para vostedes era tan importante que pasamos de Aznar a Rajoy sin que vostedes moveran unha soa pedra.
e poden seguir vivindo nunha realidade paralela, pero a súa coherencia é nula. Que despois de 17 anos chegara Inés Rei á alcaldía da Coruña e se desbloqueara o tren a Punta Langosteira, eu entendo que ten que doer. Pero, desde logo, máis alá do dolor que teñan, comillas, por si hai que aclaralo, porque vexo que aquí, se un utiliza expresións populares ou refraneiro, hai que aclaralo todo, co cal, despois, non me extraña que se molesten cando digo da comprensión lectora, tampouco entenden a oralidade. É dicir, se explicar algunhas cousas en base á cultura popular non o entenden, pois dificilmente van a entender isto. Desde logo, que a intermodal se produzca, se desencalle e vai a ser posible gracias a un goberno socialista, o único que pon de manifesto é o que lles dixen a mañá, moito bla, bla, bla. Pero feitos, señora Gallego, feitos, que hai que preguntarlle que fixeron mentras Mariano Rajoy estuvo no goberno de España. Saben que fixeron? Isto. Ninguna das grandes actuacións que ahora reivindican. Polo tanto, non temos ningún problema en votar a favor, sin dúbida ninguna. Nos parece ben que se exixa o Estado, pero os orzamentos do Estado, desde logo, son bons, e son bons para esta cidade. E entendo que lles doia que a nosa alcaldesa desbloqueara unha actuación clave. Pero pasaron 17 anos, señora Gallego, e ao final as cousas teñen nome, e, mal que lle pese, levan o nome de Inés Rei e do goberno socialista. Moitas grazas, señor Laje. Non hai enmendas a estas dúas mocións. Imos votalas por separado, primeiro a da Marea Atlántica e despois a do Partido Popular. Votos a favor da moción presentada pola Marea Atlántica. Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Votos a favor da moción presentada polo Partido Popular. Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Terceira e última das mocións da Marea Atlántica sobre os orzamentos da Xunta de Galicia para a Coruña e área metropolitana. Señora García, ten a palabra. Sí, antes de Agora facelo... son 3 minutos, Sí. Antes de facer o propio cos orzamentos da Xunta, gustaríame aclarar algunha cuestión. Señor Lajetuñas, efectivamente, conexión ferroviaria a Langosteira non é sen tempo, agora paga Europa, É dicir, estou segura de que se non houbera fondos europeos no Generation, seguíamos en a conexión ferroviaria a Langosteira e ben cara que nos sae. Se a cambio temos que renunciar a condonación da débeda na fachada marítima da Coruña, non? O sea que, en realidade, bueno, non pode ser a excusa para todo. Era unha anomalía histórica, era un porto que custou prácticamente 1.000 millóns de euros e que non tiña conexión por tren. Quer dicir, eso era unha cuestión que había que subsanar, non pode ser a excusa de que se paren toda unha serie de proxectos estratégicos para a cidade. Non? Ben, dito isto, dende a Marea Atlántica quereríamos agora propoñerlle ao Pleno elevar tamén ao Parlamento de Galicia e á Xunta as demandas da cidade en relación aos orzamentos autonómicos. Aquí se dá unha casuística un pouco diferente que a dos orzamentos xerais do Estado e é que, bueno, como adoita acontecer, os orzamentos da Xunta son tramposos, non? E son tramposos de dous puntos de vista. En primeiro lugar, porque incorpora como investimentos novos algo que son toda unha serie de promesas recicladas, de promesas rodantes que van rodando dun ano orzamentario para o seguinte. Unha boa mostra pois son os investimentos agora no CHUAC, que en realidade se remontan xa prácticamente ao plan director de 2010, 2012. E, por outro lado, toda unha serie de investimentos que xa vaticinamos que van ser dificilmente executables, porque ou ben teñen a tramitación administrativa aínda sen absolver, ou ben dependen de acordos políticos que de momento non están asinados, como pode ser agora mesmo pois a cuestión portuaria. Dito isto, sí que nos gustaría identificar toda unha serie de carencias que vemos neses orzamentos. Creemos que como representantes electos pola Coruña, señora Faldando, nos toca identificar esas necesidades da cidade que están comprometéndose cara ao desenvolvemento e a calidade de vida dos nosos representados. Polo tanto, propoñemos ao Pleno da Corporación que nos apoie nesta moción identificando pois as carencias que enumeramos a continuación. En primeiro lugar, creemos que o investimento
da Xunta de Galicia na cuestión portuaria debería redirixirse cara á constitución dun consorcio, como xa dicíamos na moción anterior, un consorcio no que participen todas as administracións públicas con competencias nos peiraos, inclusive o Estado, pero tamén a Xunta, e deixar de facer presión e propaganda coa adquisición de terreos públicos que xa son públicos e que xa permiten o uso público como estamos vendo últimamente. Por lo tanto, a nosa primeira demanda é que ese orzamento que está poñendo a Xunta, polo menos en riba do papel, se dirixa á constitución dun consorcio ou ente público interadministrativo. Creemos moi importante que a Xunta amose o seu compromiso cos centros de ensino e aporte fondos autonómicos para rematar a construción de patios cubertos nos colexios e outras carencias que nos están chegando de colexios como a La Vaca, Ramón de la Sagra, Curros Enríquez, Manuel Murguía ou Zalaeta. É absolutamente incomprensible que nun momento de pandemia onde debe primar a distancia interpersonal e o traballo ao aire libre, os centros de ensino estean aínda sen patios cubertos precisamente agora que chove. Demandamos maior investimento na atención primaria, como xa defendimos pola mañá na moción sobre a sanidade pública. Demandamos unha vez máis a supresión do copagamento no servizo de axuda no fogar. Hai que ter en conta que o servizo de axuda no fogar non cubre todas as necesidades das persoas vulnerables e dependentes e que teñen que realizar gastos a maiores, pois o lóxico sería eliminar a taxa. Vou acabando xa. Demandamos que se materialice ese compromiso de construir un albergue de peregrinos adscrito ao Camiño de Santiago, precisamente agora que está tan de actualidade o ano xacobeo, que se materialicen as indemnizacións a mariscadores e mariscadoras, lembrando que as competencias en marisqueo e en mar son da Xunta de Galicia, e seguimos insistindo na constitución dunha autoridade única de transporte metropolitana que non só alivie a situación de colapso polo automóvil no que se atopa a cidade da Coruña, senón que mellore as conexións tamén cos concellos veciños. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Turno para a señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. Totalmente de acordo coa diagnose xeral que se fai dos orzamentos ao describilos, ademais, como rodantes. E non só rodantes, senón que en algúns casos chegan a ser unha copia e pega dos orzamentos anteriores ao ir sempre as mesmas partidas que nunca se executan. Investimentos no CHUAC, estación intermodal, melloras e ampliación no porto e borde litoral, centro de saúde de Santa Lucía. Iso sin ter en conta que, con respecto ao exercicio económico anterior, o gasto previsto para a Coruña é de casi 12 millóns menos, por moito que na área das inversións reais se diga que se incrementa dita dotación. Coincidindo coa Marea Atlántica, certo é que estes orzamentos non reparan nada en investimentos nos centros de ensino da Coruña. Séguese a recortar no destinado á atención primaria e non se destina á creación de vivenda pública. E no que se destina, 2 millóns menos que o ano pasado no tocante á atención primaria, por eso sairemos ás rúas en Santiago o 14 de novembro, e preto de 3 millóns menos o destinado á vivenda pública. Iso sí, a Xunta tivo a ben, a través da Lei de Acompañamento, beneficiar no IRPF, no tocante á cuota autonómica, as economías máis folgadas, as que van do tramo dos 40.000 aos 60.000 euros, con casi 2 puntos de rebaixa, mentre que nas cuotas máis baixas, as que van de 12.450, o señor Feijóo decidiu que era suficiente con un 0,1%, un punto. Si, oíron ben, 0,1 punto para o primeiro tramo. As economías familiares, esas están lastimadas. Ou tamén flexibilizar os usos dos territorios, autorizando os usos non previstos en espazos protegidos para, disque, facilitar novas estrategias de produción, xa, de produción eólica. Como se cita na moción, a través da Lei de Acompañamento, se modifican 27 leis de maneira arbitraria e ao gusto do PP de Galicia, algo que dista moito de ser democrático e que deixa constancia de como se redactan ditas normas atendendo á realidade do noso país. Sirva de exemplo a Lei de Incendios, que dende o 2007 non perde nunca de modificarse deste xeito plurianualmente. Bueno, por todo o exposto, noso voto a favor desta moción. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o bloque, señor Jorquera. Grazas. Compartimos as críticas do Grupo Municipal da Marea Atlántica no relativo ao proxecto de orzamentos da Xunta.
Son uns orzamentos continuistas insuficientes. Como apuntamos nunha moción anterior, a principal partida destinada a Coruña son os 9 millóns destinados ao CHUAC, unha partida inferior a registrada nos orzamentos actualmente en vigor, 19,3 millóns, tamén inferior a que se atribúe a ampliación do Hospital de Ourense, 21,8 millóns, e a do Montecelo en Pontevedra, 35 millóns. Unha partida que, como dixemos antes, no mellor dos casos só servirá para completar o plan director actual. E, mentras iso acontece, non se contemplan investimentos suficientes nos centros de saúde nin nos centros de ensino da nosa cidade, despois de que o curso comezase con protestas de nais e pais por non cubrirse o catálogo de profesores que os centros necesitan. Preocúpanos, sobre todo, a insuficiencia de recursos para a atención primaria, cando se atopa nunha situación de práctico colapso por mor dos recortes practicados durante 12 anos polos sucesivos gobernos presididos por Núñez Feijóo. No proxecto de orzamentos non se contempla ningunha partida para compensar as persoas mariscadoras da ría do Burgo polo cese de actividade por mor das obras de regeneración da ría. Xunta e Goberno Central prefiren seguir usando os de reféns na súa interminável partida de ping-pong, pasándolle cada unha a pelota a outra administración. E, mentras tanto, non hai problema en destinar 1,7 millóns de euros para a batería e Calvo Sotelo, en asuntos que si son competencia da Xunta, como a política de vivenda ou a política industrial, os recursos que se asignan, en cambio, son manifestamente insuficientes. Nunha cidade con graves problemas de acceso á vivenda, non se pode impulsar unha política de vivenda pública merecente dese nome que garanta o dereito de acceso a unha vivenda digna e a prezos razonáveis, con só 8,4 millóns de euros destinados á urbanización e edificación de 40 vivendas en Xuxán e 1.700.000 para actuacións en materia de rehabilitación. Coincidimos coa Marea Atlántica en que os fondos destinados a Calvo Sotelo e batería deberían dirixirse á constitución dun consorcio ou ente público coa participación de distintas administracións en vez de destinalos a contribuir a adquisicións duns terreos que xa son públicos. E aproveito para comentar que o BNG presentará emendas ao Parlamento Galego para intentar corrixir uns orzamentos que, se non se modifican, son incapaces de atender as necesidades sociais e dar á cidade e á comarca o impulso que necesitan. Deixando aparte a propaganda, a vista destes orzamentos é evidente que a Coruña non está no mapa de prioridades do Goberno galego. Por esta razón, imos votar a favor desta moción. Gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Bien, buenas tardes a todos. De verdad que yo tenía decidido lo de dejar ya de una vez las referencias musicales, pero es que ustedes, los del Pacto a la Coruñesa, es que no me dan tregua. Porque después de escuchar hoy por la mañana al señor Laje en el debate sobre las ordenanzas fiscales explicarle al señor Jorquera por qué estaba negociando los presupuestos con la Marea Atlántica y no con él, pues a mí a la cabeza se me vino aquello que cantaba Sandro Jacobe de «Esta tarde vengo triste y tengo que decirte que tu mejor amiga ha estado entre mis brazos». Para los que sean demasiado jóvenes, esta canción iba de pues un señor que le pone a su pareja unos cuernos como los de un alce y poco menos que le viene a decir que no le quedó más remedio, ¿no? Yo hasta me pareció escucharle al señor Laje que le decía aquello de «lo siento mucho, la vida es así, no la he inventado yo». Lo que no le dijo el señor Jorquera, sabe que le aprecio, es lo de «lo siento mucho, no lo volveré a hacer más». Ahí se lo dejo para que usted reflexione. En fin, después de este momento, amiga, date cuenta, vamos al asunto. No vamos a apoyar su moción, señora García, y no lo vamos a hacer por cuestiones de forma y de fondo. De forma porque hay determinadas apreciaciones en su moción con las que no podemos estar de acuerdo. Usted habla de muchos compromisos que dependen de acuerdos políticos, les llama promesas rodantes. Hombre, yo creo que usted está reivindicando de forma irónica su legado, porque que vuelvan a aparecer otra vez en los presupuestos de la Xunta, pues la Intermodal o Santa Lucía, es algo que tiene que ver mucho más con su gestión al frente de María Pita que con los propios presupuestos de la Xunta. ¿Qué más os hubiera gustado, siendo la de A Coruña la primera estación intermodal que empezó su tramitación, va a ser la última en empezar a construirse y en acabar cuando el ADIF, si así lo tiene a bien, firme el convenio, que es por lo que estamos esperando? ¿Le parece mal que estén consignados la aportación para la adquisición de los muelles de batería y Calvo Sotelo? Hombre, a ver, si están, le parece mal. Si no llegan a estar, le hubiera parecido peor. Aclárense. Y bueno,
pues hombre, las referencias que hacen ustedes sobre las modificaciones a la ley de acompañamientos. La señora Faraldo mencionaba que se modificaban 27 leyes. Bueno, estamos todavía por debajo del récord de su gobierno en Madrid, que son 37, y además en contra de la doctrina del Tribunal Constitucional sobre ese tipo de modificaciones. No vamos a hablar ya ni de las inconstitucionalidades de los estados de alarma, ni los nombramientos en el CNI o en Radio Televisión Española, ni del récord también de legislación en decretos, ni tampoco del récord en resoluciones incumplidas de transparencia, 100. Pero es que la medalla de plata, que la tenía el presidente Rajoy, eran 2. Al margen de esto, y como les he dicho, también estamos en contra por las cuestiones de fondo. ¿Por qué? Porque estamos ante los presupuestos de la Xunta que destinarán 250 millones en 2022 a las principales actuaciones para la ciudad. La mayor inversión anual de cualquier administración en la historia de la ciudad y, además, bajando impuestos. De esta cantidad, 153 millones para inversiones en la propia ciudad, un 12,1% más que en 2021. Hay que sumarle 16,7 millones para obras que afectan a los coruñeses, aunque no se desarrollan exclusivamente en nuestro término municipal, como puede ser la Vía Ártabra, el Polígono de Morás o en el Polígono de Sabón. Y 80 millones más para las principales partidas de otros capítulos de gasto. Tocan el bienestar social de esta ciudad. 57 millones, 14,5 para dependencia y ayuda a domicilio, 11 millones para la Risga, 3 millones para la gratuidad de las escuelas infantiles que la Xunta gestiona en la ciudad. En sanidad, el nuevo CHAC, 9 millones. Hombre, señor Jorquera, no me compare usted con las inversiones de otros centros hospitalarios que están en otro momento de ejecución. Espero que dentro de unos años, cuando esos ritmos allí sean menores y aquí sean mayores, también traiga la comparativa. O el Centro de Salud de Santa Lucía, con 1 millón de euros. En infraestructuras, 4 millones para la estación intermodal, 12 millones para la Vía Ártabra, 4 millones para el Polígono de Morás. Y así podríamos seguir. Concluyo. Lo peor de todo esto, señores de la Marea, es que ustedes no traen esta moción aquí por compromiso por la ciudad. Lo traen simplemente porque los gallegos hemos decidido que ustedes no tengan representación en el Parlamento de Galicia y, por lo tanto, pretenden enmendar los presupuestos de la Xunta de Galicia en este pleno. Esa es la realidad. Y ya sé que probablemente tendremos que escuchar que nosotros nos plegamos a intereses partidistas porque no levantamos la mano. No, mire, es que nosotros entendemos el compromiso con la ciudad de otra forma. Hay una forma de comprometerse con la ciudad, que es la que ustedes optan, y el partido gobierna también, que es la de levantar la mano, como acaban de hacer en la moción anterior. Pero luego ese es un compromiso que, más allá de las puertas de María Pita, no se ve. Es un compromiso invisible, como los policías 2 mayos de los que hablaba ayer el señor Borrego. ¿Por qué? Porque a día de hoy lo cierto es que en Valencia se condona y en Coruña se condena la deuda de la autoridad portuaria. Y esa es una realidad, señor Laje, el bla, bla, bla del que lleva usted hablando todo el día. Eso es una realidad. Y aquí sí viene un tren, igual que se mandó también a Castellón. Bueno, pues esa es la verdadera realidad. Y hay otro compromiso que es por el que nosotros apostamos, que es el de las cuentas, no el de levantar la mano, el de las cuentas. Y por eso, en Galicia, por 4ª vez en 12 años, se ha dicho sí a Feijóo, y esto, señor Laje, tampoco es una realidad paralela, esto acaba de ocurrir, ha ocurrido 4 veces, la última hace apenas un año, y por eso hoy nosotros vamos a decir que no a su moción. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Rodríguez. Turno para o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, o bla, bla, bla do que se leva falando aquí, acaba de explicarlo vostede moi ben. Que fixeron vostedes para condonar a débeda? Ou acaban de nacer? Chámanse Ciudadanos, Vox, Podemos ou os sucesivos nombres de todas as forzas alrededor de? Gobernaron en España. Sí. Na autoridade portuaria, tamén. E na Xunta, tamén. Todas ao mesmo tempo. Sí. Que fixeron? Dende o ano 11 ata que chegou a moción de censura ao Congreso dos Diputados. Podo explicar aquí a esta corporación? Ulas xestións, cal é o resultado, ese é o bla, bla, bla que tiveron máis de 7 anos de goberno e, si te visto, non me acuerdo. Ou como é o conto? Vostede pode dicirle ao señor Jorquera si ten aspiracións de gobernar, si nos pactamos ou negociamos ca Marea ou co BNG, pero, en fin, o ves un pouco chapado á antigua vostede. Por lo menos a señora Gallego ás veces intenta. De momento, a cousa non funcionou, pero fai algún esforzo de, si tú me dices ben, de momento, sigue no mismo sitio. Pero vostede, nada.
aplicar os coñecementos musicales está moi ben, pero o que estaría tamén ben é que nos dixeran que foi o que fixo o Partido Popular pola cidade en todo o tempo que estuveron gobernando. Digo eu, deixar unha débeda na autoridade portuaria que non será responsabilidade do goberno socialista, ou si? O goberno socialista nesta cidade fixo casi todo, salvo un túnel, casi todo, ADN, Partido Socialista. Pero que fixo o Partido Popular? Por eso lle digo que é o bla, bla, bla. Agora compórtanse como se fora un grupo político que non tuvo responsabilidades de goberno. Nos dicen que baixemos impostos, os únicos que subiron foron vostedes. Nos piden bonificacións, gobernaron, non puxeron unha sola. Están caendo, en fin, un pouco no esperpento. Pero, por certo, das inversións nos colexios da cidade, que nos poden contar? Que é o que figura nos orzamentos da Xunta? E que é o que vivimos todos os pais e nais que levamos os nosos pequenos aos centros educativos e vemos como se está recortando personal ano tras ano? Pódenos contar algo deso? Pódenos contar algo de todos os cartos que nos adevedan a Orquesta Sinfónica posta en marcha por un goberno socialista nesta cidade? Sí, señor Rodríguez, posta en marcha por un goberno socialista presidido por Paco Vázquez. Sí, que non o puxo en marcha ningún goberno do Partido Popular. Cal é a débeda que teñen ca cidade? Saldárona, porque levan gobernando na Xunta de Galicia e o único que fan é facer anuncios, pero feitos reales. Oiga, firmamos un convenio para o novo CHOAC, porque figura menos recursos este ano que o ano anterior. Poden explicalo? Ainda non sabemos por qué. Poden explicar como tendo 1.500 millóns de euros máis nas contas da comunidade autónoma adican 10 millóns de euros menos nos orzamentos da Xunta a esta cidade que no ano pre-Covid? Esos son datos obxectivos. Por certo, e da atención primaria, é dicir, do que vostedes son responsables como goberno en Galicia, que nos contan? Pódenos contar algo? Porque calquera cidadán pode dar conta non só das longas listas de espera e das colas, sino do tempo que hai que esperar para ser atendido nun centro de atención primaria. De iso falamos de algo, porque iso é o 35% do orzamento da comunidade autónoma, do que vostedes son responsables. De iso non sabemos nada. Bueno, e entón de que queren falar? De botarlle a culpa a Marea do que non fixo? Bueno, está ben que se peleen entre vostedes, pero do que hai por facer, dos compromisos da Xunta con esta cidade, cada vez que esbozan algún compromiso, saben o que fan? Vir a pedirlle cartos ao Concello. Eu non sei se fan o mismo no resto dos sitios. A vostedes non lles daría un pouco de vergonza ver como o goberno autonómico, cada vez que quere facer algo na cidade, ven a petar a porta do Concello, que ten un orzamento de 260 millóns de euros, e a Xunta, con máis de 11.000 millóns de euros, sigue racaneando esta cidade? Bueno, mire, eu fagolles unha proposta pequeniña. Por que non quitan o tapón que lle ten posto a Xunta aos concellos impedindo subirlle o IBI ás vivendas baleiras? Queren ser construtivos? Pois poden facelo. Non teñen que poñer un euro, só teñen que impulsar un cambio de normativa. Depende de vostedes. Fixeron algo sobre eso? No. Por qué? Bueno, porque a mellor os multipropietarios rentistas lle poden fastidiar as contas, non? En fin, o máis sorprendente é que vostedes sigan RQR ano tras ano. Si hai que reclamarlle ao Estado e goberna o Partido Socialista, aí levantan a man. Si hai que reclamarlle á Xunta de Galicia, aí non levantan a man. Por lo tanto, incoherencia absoluta. A nós vannos a topar sempre pedindo para esta cidade. Vostedes decidiron que antes que a cidade eran os intereses do Partido Popular. É a diferencia que hai entre o goberno de Inés Rei e o Partido Popular. Defender a cidade ou defender o Partido Popular. Vostedes decidiron xa fai moitos anos que o que lles importaba era o Partido Popular e non a cidade da Coruña.
Moitas grazas, señor Laje. Non hai enmendas a esta moción. Imos proceder á votación. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Grazas. Queda aprobada. Rematan as mocións da Marea Atlántica. Moitas grazas. Pasamos xa ás mocións do Grupo do Partido Popular. A primeira é para retomar o proxecto de mellora da mobilidade vertical e accesibilidade na Rúa Pintor Villar Chao. Hai unha enmenda do Grupo Socialista transaccionada. Grazas. Esa é a outra. Sí, non nesta hai unha enmenda. Ten a palabra polo Grupo Popular a señora Cenda. Si, boa tarde. Moito bla, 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 pero quen condonou a débeda de Valencia? Foron vostedes, señor Laje. Moito bla, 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 pero quen discrimina a Coruña, señor Laje? Vostedes, de novo. Moito bla, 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 pero o PP non condonou ningunha débeda a ningún porto. Foron vostedes. Moito bla, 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 pero imos agora aos feitos, a nosa moción. Pola que instamos a nosa alcaldesa a atender a petición dos veciños dos Castros a Gaiteira de instalar 2 ascensores na Rúa Pintor Villar Chao para mellorar a accesibilidade no barrio. Esta é a clave da moción, os 2 ascensores, polo que non imos a aceptar a emenda do PSOE. Vou botarlles unha man, porque esta é probablemente a moción máis sinxela de cumprir de todo o mandato, aínda que sabemos de boa tinta que o de dar cumprimento ás mocións é un tema pendente para vostedes. Póñolles en contexto. En marzo reunímonos cunha representación da veciñanza. Estaban preocupados pola falta de interese deste goberno por solucionarlles os atrancos cos que conviven dende fai anos. Fomos escoitalos e a explicarlles o plan para a mellora de accesibilidade mediante elementos mecánicos que o Partido Popular no seu goberno en 2015 deixara feito. Máis de 20 propostas e preto de 11,5 millóns de euros nas que se incluía esta actuación protagonista. Actuación que seguiría na mesma liña que outras nas rúas de Ramón Cabanillas, Capitán Troncoso, San Agustín ou Maestro Clavé. A actuación quedou preparada como anteproxecto para a súa licitación e posterior execución. Que conseguíamos con isto? Salvar unha barreira arquitectónica composta por 2 tramos de escaleiras, solucionando un grave problema de mobilidade na zona. Sen embargo, o cambio de cor política no goberno en 2015 motivou que o anteproxecto non se executase. Non era unha prioridade para a Marea, pero tampouco o é para o PSOE. Cústanos entender por que, estando o traballo feito e sendo un proxecto fácil de executar, leva máis de 6 anos sen licitar. A veciñanza fixo a súa parte, solicitou reunión con todos os grupos políticos, realizou unha petición na plataforma change.org e explicou aos medios de comunicación a súa problemática. Tamén manifestaron certo abandono, xa que noutras zonas do barrio realizáronse obras similares cuxa demanda non existía e que hoxe non atalla ningún problema real. Pola nosa parte, solicitamos a súa ratificación e a agilización da súa licitación. A resposta non tardou en chegar, xa que a nosa alcaldesa manifestaba na radio por aquel entón. Non sabemos moi bien por qué, cando hai cambio de goberno, ese proxecto se mete en un cajón e non se hace nada. Lo hemos recuperado. Era y es un buen proyecto que hay que actualizar. Además, a petición de la Asociación de Vecinos que nos lo pidió el año pasado. Esa actuación de proyecto ya se contrató, ya está a punto de terminarse y entregarse y se licitará a lo largo de este año para mejorar la accesibilidad en una zona, pues qué bueno, que la demanda desde hace muchos años. Mentiu entón a nosa alcaldesa. 8 meses despois destas declaracións, o problema segue a existir. Mentiu entón a nosa alcaldesa. 8 meses despois destas declaracións, o proxecto segue sen ver a luz. E mentiu entón a nosa alcaldesa porque en nada se avanzou. Pero tamén mentiu o seu concelleiro de urbanismo. E mentiu porque nun encontro coa veciñanza dixo que a solución do PP non era factible por existir un problema técnico vinculado á presenza dun transformador. Mentiu porque ante o proxecto do PP xa recollía a presenza dese elemento que vostede definiu como obstáculo, mas tamén a súa salvadade. E mentiu porque a realidade é que a instalación dos 2 ascensores aos que vostedes se negan era e é viable. O proxecto que xa estaba a piques de rematar hai 8 meses, segundo a nosa alcaldesa, non é viable hoxe, segundo o seu concelleiro. Contradictorio, non? Vai equipo de goberno. Dicía yo ao inicio e digo yo agora, é sinxelo, só hai que, parafraseando a nosa alcaldesa, sacalo dun caixón. Moitas grazas.
Moitas grazas, señora Cendán. Turno para a señora Faral. Grazas. A prioridade á hora de intervir no espazo público ten que ser mellorar a accesibilidade universal na cidade. Pero hai que decidir ben cales son as intervencións máis necesarias e útiles e como se invisten os recursos municipais que son limitados, especialmente cos baixísimos niveis de execución que ten o Concello en xeral e a Concellería de Urbanismo en particular. A accesibilidade mediante medios mecánicos é custosa e exixe un mantemento caro, co cual tamén exixe ser moi preciso coas necesidades e posibilidades reais para a súa instalación. Pintor Vilar Chao, a rúa, de por sí é xa unha rúa cunha forte pendente. Dubido que se usase por persoas con mobilidade reducida para acceder a Juan Montes, tendo ademais saída pola calle Cartagena. Nas escaleiras de Villarchao hai 3 portais. Un deles debería obviarse, porque para nada os ascensores mellorarían a súa accesibilidade. Queda no medio do primeiro treito de escaleiras, é o número 10. Construído baixo o pexón de 1998, son 6 vivendas e ten 10 banzos dende a rúa ata o ascensor. No descanso entre as dúas escaleiras hai 2 portais. Ambos contan con ascensor. E no número 13 contén 15 vivendas e ten no portal 6 chanzos ata o ascensor, sin considerar o que dá a entrada do propio portal. E no número 12 contén 12 vivendas e ten no portal 4 chanzos ata o ascensor, tamén sin considerar o da entrada ao portal. Os inmobles sí que contan con ascensor no seu interior, pero ningún deles fai realmente accesibles as vivendas. E o PP pide ao Goberno municipal licitar un anteproxecto. Habería que recordarlle que o que se licitan son os proxectos de execución. Os anteproxectos non deixan de ser un paso máis aló dos estudos previos. No caso concreto de Vilar Chao, trátase dun estudo previo contido no PAEMAG, un plan propagandístico do PP para encher de escaleiras mecánicas a cidade. É evidente que a realidade demostra que a intervención plantexada polo PP non é unha solución técnica satisfactoria, pero non é a miña responsabilidade dar a resposta técnica que a veciñanza precisa, polo que eu me vou a abster nesta votación. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Señor Jorquera, o seu turno. Grazas, señor Rodríguez. Pode creerme ou non, pero de verdade non é un problema de amores. Os meus amores non están neste salón de plenos. O problema, e non se alporice que o vou explicar, o problema é que I can get no satisfaction. Non a satisfacción que vostede está pensando, sino satisfacción a hora de atender as necesidades da cidade. Aínda que admito que con esta réplica que lle estou facendo tamén lle estou poñendo fácil o señor Laje, menos mal que acaba de sair do salón de plenos, porque el podería contrarreplicarme: you can't always get what you want. É que eu sou máis roqueiro que de Boneiros, que quere que lle diga. Ben, pero entrando en materia, no pleno do 4 de febreiro deste ano, aprobouse unha moción do BNG con distintas propostas de actuación relativa aos barrios de Gaiteira, os Castros e o Montiño. En un dos puntos instábase ao Goberno local a desenvolver actuacións para mellorar a mobilidade vertical, estudando en cada caso a aplicación de distintas solucións segundo a propia configuración de rúas e prazas, escaleiras mecánicas, ramplas ou ascensores. Estamos a falar de barrios con rúas de pronunciadas pendentes, que ben carecen de elementos para favorecer a mobilidade vertical ou ben estes son inadecuados ou atópanse nun deficiente estado de conservación. E estas dificultades de accesibilidade que padecen moitas zonas destes barrios teñen consecuencias agravadas porque hoxe en día unha parte importante dos seus habitantes son persoas maiores. Un exemplo destas carencias, por suposto, é a rúa Pintor Vilar Chao, unha rúa que é por si mesmo unha barreira arquitectónica, razón que motivou un rogo presentado polo noso grupo municipal en setembro de 2020. Hai unha escalinata dependente pronunciada que conecta esta rúa con Juan Montes e que, ademais, adoece de falta de mantemento. Ali medran ervas no medio dos chanzos, as barandas están rotas, a árbore non se poda e os arbustos que inicialmente a acompañaban desapareceron e non se repuxeron.
O certo é que esta situación supón un auténtico cárcere para as veciñas e veciños cuxo portal da escalinata, xa que se tivesen problemas de mobilidade ou se visen impedidas por calquer motivo non poderían sair das súas casas. De feito, unha veciña tivo que abandonar a súa casa por este mesmo motivo. Hai anos, nos servizos municipais houve un proxecto para instalar nesta rúa un ascensor que permitiría ademais conectar, garantindo a accesibilidade universal a Avenida de Oza ca Rúa de Juan Montes e da Mercedes. Esta podería ser unha opción. Outra opción podería ser a instalación dunha rampla dividida en distintos tramos, solución necesaria para suavizar a súa pendente, pois a diferencia de cota entre as dúas rúas é importante. Mas, en calquera caso, é necesario que o Goberno municipal adopte medidas para resolver os problemas de accesibilidade na rúa Pintor Vilar Chao. Por iso estamos de acordo ca filosofía de fondo da moción, que acontece, que creo que non podemos nós quen presulguemos que haya solución técnica máis acaída. Temos que apuntar o problema, pero non nos corresponde a nós, porque non somos técnicos, determinar cal é a solución técnica. Nese sentido, parécenos mellor formulada a emenda que presenta o Grupo Socialista e imos votar a favor da emenda do Grupo Socialista. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Os problemas de accesibilidade nos castros e entre eles en Pintor Villar Chao son consecuencia dun urbanismo de elevadísima densidade que aproveita se cara a topografías nas que non sería tan axeitado construir desa maneira. Esta reflexión non soluciona, evidentemente, os problemas da veciñanza de Villar Chao, pero sí debería ser unha ensinanza, unha aprendizaxe de cara ao futuro, non? De como unha elevadísima densidade edificatoria pode traer a longo prazo problemas de accesibilidade moi graves. O barrio dos Castros sofre diferentes problemas de accesibilidade, a pendiente, a topografía é un deles, pero tamén a inexistencia de beirarrúas en moitos tramos ou beirarrúas incluso demasiado estreitas e todo isto mesturado con unha proliferación do coche do vehículo privado no espazo público que se come moitas veces as posibilidades de tránsito peonil. Hai toda unha serie de puntos moi difíciles, nalgún deles tense intervido, por exemplo, a rúa Monte das Moas ou o elevador agora mesmo dos Castros, pero noutras, efectivamente, hai actuacións pendentes e unha delas, e hai que recoñecelo, é a de Pintor Villar Chao. Dende a Marea Atlántica tamén vemos a necesidade de intervir e tamén entendemos que se cara a proposta que está plantexada nun inicio, pois non é a máis recomendable porque ten, polo visto, dificultades técnicas na súa materialización. Por iso, dende Marea Atlántica, imos apoiar a filosofía da moción, pero, sobre todo, tamén a emenda que presenta o Partido Socialista de cara a atopar a mellor das solucións para facilitar a accesibilidade nesta rúa onde, efectivamente, a veciñanza que ali vive, pois moitas veces pode sentir que a súa vivenda é un cárcere, non? Dende logo, en canto ten o máis mínimo problema de mobilidade, a verdade é que ali a vida ten que ser moi difícil. Sí que me gustaría rematar pasando revista, efectivamente, a que xa se ten falado neste pleno relativo a outros puntos quentes nos castros onde é necesario mellorar a accesibilidade, falando desta necesidade de dotar de beirarrúas máis amplas outras rúas que, por exemplo, teñen que ver con José González Chas, con Alcalde Casares Teijeiro, coa Travesía da Cerca, Bamón de Lores, Laureano Mediante, Cartagena, Rúa Carballo, Alberto García Ferreiro, Rúa Boavista, José Chagaray, Avenida da Pasaxe, a Rúa da Ponte e outras moitas. E antes de acabar, quería facer unha reflexión sobre a moción anterior sobre os orzamentos da Xunta e as promesas rodantes. Señor Rodríguez, a mí me gustaría simplemente lembrar dúas cuestións. En primeiro lugar, que son os terceiros orzamentos da Xunta nos que xa non goberna a Marea Atlántica na Coruña e as promesas siguen rodando 3 anos despois, non? Ou seja, en algún momento se acabará a bicoca de botarnos a nós sempre a culpa de todo e dos proxectos que non saíron adiante de momento. E tamén me gustaría lembrarlle que en 4 anos de goberno da Marea Atlántica na Coruña o principal investimento da Xunta de Galicia foi a pasarela de Marineda. Non sei se se lembra, non? Esa pasarela que costou 2 millóns de euros e que houve que reparar aos poucos meses, non? Porque tiña déficit xa de construción nada máis inaugurarse. Entón, chega un momento que eu creo que tamén hai que facer unha certa lectura autocrítica e non esquecer nunca que tamén, incluso, os concelleiros e concelleiras do Partido Popular foron escollidos para defender os intereses da cidade. Nada máis, moitas gracias.
Moitas grazas, señora García. Turno para o Grupo Socialista, señor Díaz Villoslada. Sí, señora Cendán, só unha acotación así anterior, porque algo me incumbe a cuestión das infraestructuras, pero eu realmente os gobernos do Partido Popular nin Tren a Langosteira, nin Alfonso Molina, nin Vía 18, a cuarta rolda, por certo, a cuarta rolda que teñen impugnada ou tiñan impugnada na Audiencia Nacional, e así unha sucesión de compromisos ou de non compromisos coas infraestructuras da cidade e da área metropolitana, e así se resume a historia dos gobernos do Partido Popular nas diferentes institucións públicas de Galicia e desde Madrid. Non? Ben, indo á cuestión, señora Cendán, de verdad que non por falar máis alto ou por, enténdame ben, por utilizar palabras gruesas e ten máis razón. Eu podo equivocarme, podo mancarme, non teño por costume mentir. Podo equivocarme, eso sí, podo equivocarme. O que pasa é que aquí estamos ante unha cuestión na que non cometería nin siquiera a osadía de poder equivocarme porque traballamos con razóns técnicas. Aquí non se trata dunha razón política. Vale? Eu creo que iso é importante a hora de acotar ben o nivel desta dialéctica en este pleno por unha cuestión na que todos temos claro que é necesario, aí sí que todos compartimos a necesidade de que se lle dé a solución aos veciños, ás veciñas, non só da rúa Pintor Villar, senón o conxunto de veciños e veciñas que utilizan esa rúa para salvar esas importantes cotas que existen no barrio e que coñecemos. Mesmo vostedes, nese chamado PAEMAC, ese acrónimo dese Plan de Accesibilidade Vertical, programaron 20 actuacións. Non desenvolveron ningunha. Fixeron actuacións anteriores. San Agustín, Maestro Clavé, Troncoso, é dicir, todo está aí. E, en ese sentido, eu non vou dicir que non fixeran esas actuacións. Do PAEMAC, 20 actuacións programadas, non desenvolveron absolutamente ningunha. Indo a esta cuestión, que dicir, a infografía do anteproxecto técnicamente é inviable. E o saben. Bueno, é unha cuestión técnica. Nós, incluso, fíxense que ante o compromiso que tiñamos e que expresaba a alcaldesa de levar adiante a execución dese proxecto, volvimos encargarlle a empresa redactora do PAEMAC que verificase a viabilidade técnica do anteproxecto e chegou á conclusión de que o anteproxecto non era viable, figura aquí, figura nos documentos técnicos, non era viable pola existencia do CT e do conxunto de terras necesarias para ese CTE. Por iso, na reunión que tivemos cos veciños e coas veciñas o pasado 5 de outubro, no que nos di que mentimos, informamos de que o anteproxecto pintado e orzamentado no PAEMAC non era viable técnicamente, non era, en definitiva, licitable, non era executable. E o que fixemos foi encargarlle a mesma empresa, ao mesmo equipo redactor do PAEMAC a revisión do anteproxecto para analizar se temos que ir a un sistema de escaleiras, de rampas ou outro sistema de ascensores distinto que non afecte o CTE. Que, por certo, cuestión que tamén falamos coa suministradora eléctrica que soporta o CTE. Non son mentiras, son avaliacións técnicas. Temos o maior compromiso, estamos redactando ese proxecto para que sexa viable e sexa, por suposto, licitable. E, en ese sentido, é certo, como din os demais voceiros nesta cuestión, que temos que avanzar moito máis en procesos de accesibilidade vertical. Por suposto, estamos rematando o ascensor dos Castros, tamén na mesma zona, por certo, insístanlle a Xunta de Galicia, insístanlle o Sergas en cambiar o sistema de entrada do Centro de Saúde do Castrillón para tamén poder facilitar esa accesibilidade. Estamos traballando porque hai que buscar solucións tamén na zona das galerías da Merced, tamén o sabemos. Estamos traballando en un proxecto para a Adelaida Muro ou estamos estudiando co Consorcio Galego de Igualdade e Benestar a utilización veciñal dese ascensor que está no centro de día na Escola Infantil en Monte Alto para darlle uso veciñal. E tamén temos proxectos para facer accesible, xa proxectos técnicos si licitables para facer accesible o parking daqui de María Pita ou incluso o parking dos Cantóns. En definitiva, temos que avanzar moito en procesos de mellora da accesibilidade vertical, incluso nos componentes novos dos fondos de Next Generation existe tamén unhas convocatorias para estes proxectos, nos que iremos con estes proxectos, pero, por favor, non pretendan decirnos e, sobre todo, non lles digan aos veciños que aquel proxecto era
viable, era licitable e era executable, porque saben que non é certo e así o temos verificado técnicamente. Insisto, pode equivocarme, non minto, pero son razóns técnicas. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos á votación da emenda presentada polo Grupo Socialista e de non prosperar esta se votaría a moción do Grupo Popular. Votos a favor da emenda do PSOE. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Prospera a emenda. Terceira e última moción do Partido Popular sobre obras de mantemento e mellora de dúas zonas emblemáticas de Monte Alto. Hai unha emenda xa transaccionada coa Marea Atlántica. Aquí, non? Sí. Vale. Ten a palabra señor Varela. Muchas gracias, señora alcaldesa, y buenas tardes. Decía el arquitecto italiano Aldo Rossi que los lugares son más fuertes que las personas, el escenario más fuerte que el acontecimiento y que esa posibilidad de permanencia es lo único que hace al paisaje y a las cosas construidas superiores a las personas. El Campo de Marte es una zona urbana muy singular por dos razones. En primer lugar, tiene una escala diferente a su entorno. Es un triángulo invertido de 8.800 metros cuadrados con una inclinación de 18 grados. La base en la parte superior, donde se ubica el CEIP Curros Enríquez, y el vértice en el inferior, donde está la calle Adelaida Muro. En segundo lugar, por su historia. De origen obrero, es uno de los primeros ejemplos en España del movimiento higienista a principios del siglo XX, cuando médicos y políticos impulsan la construcción de casas para la clase trabajadora con el fin de evitar el hacinamiento y las enfermedades de las grandes urbes industriales. Pues bien, este campo tiene hoy más de 7.000 metros cuadrados de suelo asfaltado, agrietado, con numerosos baches y desniveles que suponen un riesgo para la integridad física de personas mayores y niños. El área biosaludable tiene una superficie de 22 metros cuadrados que ocupa un 4% del campo y está dotado con 3 equipos anticuados de gimnasia que a duras penas estimulan el ejercicio físico. La zona verde es marrón, hay más tierra que hierba. Los bordillos fragmentados y sin color y las más de 6 especies de árboles sin el cuidado y la protección que necesitan. Hoy el Campo de Marte es fundamentalmente 3 cosas. Un vestigio histórico y emocional para la ciudad, un espacio para la convivencia intergeneracional en el barrio y la entrada y salida natural de un colegio histórico. En consecuencia, la vida comunitaria en este lugar merece un espacio natural más agradable, más seguro, más limpio y que siga contribuyendo a la mejora de las relaciones humanas. Bajando un poco y dejando ya el Campo de Marte, nos encontramos con la fachada atlántica de la ensenada del Orzán. En la finca de los Mariño, decenas de pintadas ensucian una excelente muestra de arte urbano de 240 metros cuadrados. La pérgola de las Lagoas astillada y grafiteada, mientras a su alrededor se acumulan los desperdicios en un suelo sembrado de excrementos de perros y ambientado por los malos olores. En el Twitter del programa Masterchef, grabado en nuestra ciudad el pasado 2 de junio, se puede ver un GIF donde aparece esta fachada a vista de dron con sus enormes pintadas sobre el paseo marítimo más largo de Europa, como una suerte de arte vandálico rupestre a lo largo del litoral entre la Casa de los Peces y la finca de los Mariño. Hablamos de un gigantesco espacio peatonal usado a diario por miles de personas. Hablamos de un mirador con una vista privilegiada sobre la ensenada del Orzán y las 3 playas urbanas con bandera azul. Hablamos de un camino que une un patrimonio de la humanidad con 2 museos tan singulares como la Domus y el Aquarium Finisterrae. En consecuencia, y ya acabo, ¿qué hacer? Hoy pedimos al Gobierno municipal que elabore de forma urgente un plan de rehabilitación del Campo de Marte, cambiando el suelo de asfalto por otro más natural y seguro, cuidando y regenerando las zonas verdes, protegiendo los árboles, así como incrementando la iluminación y el espacio biosaludable. Asimismo, instamos al Gobierno municipal, y quiero agradecer de aquí la enmienda aportada por la Marea Atlántica, que sin duda mejora esta moción, que elabore un plan de renaturalización de la fachada marítima desde la finca de los Mariño hasta la playa de las Amorosas, borrando las pintadas, limpiando en profundidad el litoral e implementando soluciones basadas en los sistemas urbanos de drenaje sostenible que facilitan la integración del paseo marítimo urbanizado con el litoral natural, potenciando de esta forma los valores sostenibles de una fachada atlántica única en Europa. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Varela. Turno para la señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. Traio xe aquí esta moción unha demanda máis que coñecida da veciñanza de Monte Alto.
tanto que xa é a segunda vez que se trae este pleno neste ano. A primeira foi en abril, solicitada pola Asociación de Veciños e presentada desde Podemos a Coruña. Foi aprobada por unanimidade. Falábase da reforma do referido campo de Marte e ilustrábase, ademais, con fotos. No que respecta aos seus elementos, reforma e adecuación do pavimento, beiras rúas, bancadas, se presentaban fotos dos bancos antigos, rotos, con musgo, do pavimento, con grandes zonas erosionadas convertidas en desniveis, os bordes de separación entre o pavimento e a zona de xardín rotos e descolocados, ningunha acción ao respecto a día de hoxe. Ninguns tristes bancos novos se puxeron. Solo por eso, por seguir incidindo co fin de ver se somos quen de conseguir melloras moción a moción, pregunta a pregunta, rogo a rogo, para a veciñanza, pois xa conta co meu voto a favor. Ao respecto da finca dos Mariño, falar de rexeneración, de rehabilitación, de renaturalizar, é imposible negarse. O dito, o meu voto favorable á moción. Moitas grazas. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas. A moción que agora se debate céntrase en dous aspectos moi concretos das necesidades do barrio de Monte Alto. Estamos de acordo no esencial coas propostas que se refiren ao campo de Marte, como ben se di na moción, un lugar emblemático, de grande interese urbanístico, e un dos poucos espazos de lecer e convivio dos que goza a veciñanza do barrio. Por desgraza, o estado do campo de Marte non difire doutros parques e xardíns da cidade. Sen ir máis lonxe, o noso grupo municipal presentou recentemente iniciativas semellantes relativas ao Parque Europa ou ao Parque de Santa Margarida. Na Coruña, a ratio de zonas verdes por habitante é inferior a desexável e, aínda por riba, os nosos parques e xardíns presentan grandes déficits de mantemento e conservación. Sería importante acadar consenso coa Asociación Veciñal do Barrio para a renovación do campo de Marte. Coñecemos que xa houve unha xuntanza na que se presentou o proxecto do actual goberno municipal, mas aproveitamos esta moción para que o Goberno sexa claro e se comprometa sobre os prazos para que esa renovación do campo de Marte sexa unha realidade e para que clarifique tamén outras actuacións no barrio. Monte Alto ven sendo foco de grandes anuncios por parte do Goberno local, sen que aínda saibamos ben cando se van facer realidade estes anuncios como o Monte dos Nenos, no Monte da Vixía ou a reforma do mercado de Monte Alto. Tampouco diferimos no sustancial do que se propón respecto do tramo da fachada marítima comprendida entre a finca dos Mariño e a praia das Amorosas. Chámanos a atención, iso sí, que a iniciativa se refira exclusivamente a este tramo. Monte Alto está moi próximo á Torre de Hércules, que sufre o impacto brutal do estado de abandono do antigo cárcere, ou dos almacéns situados no anexo da cidade deportiva Arsenio Iglesias que acumulan chatarra e material de construción. Na moción mencionan o problema dos grafitis. Os grafitis son unha forma de expresión artística, unha das manifestacións da chamada arte urbana. Por tanto, esta expresión artística, en vez de prohibila, hai que canalizala procurando os espazos máis acaídos. E aproveito nese sentido para facer unha petición. En Monte Alto está tamén o Centro Social A Comuna, un foco de dinamismo cun amplo programa de actividades. E estes días coñecíamos que activistas deste centro social foron identificados e propostos para sanción cando se dispoñan a reparar un mural na memoria de Xosé Portela, un sindicalista e activista político e social falecido en xullo de 2020, moi coñecido pola súa activa implicación nos movementos sociais da cidade e pola súa contribución precisamente ao Centro Social A Comuna. Tras a súa morte, activistas da Comuna pintaron na rúa onde se empraza o Centro Social un mural sobre a tapia dun soar abandonado. Este mural apareceu vandalizado e o único que pretendían os membros do Centro Social era a súa reparación, a súa restauración. Por iso presentamos un rogo para que se retire a sanción tendo en conta a natureza da acción e as características do mural. Con todo, no esencial estamos de acordo coa moción, ímola votar a favor e votaremos tamén a favor da emenda presentada pola Marea Atlántica. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señor Lema. Ben, moitas grazas. En primeiro lugar, agradecerlle ao señor Varela que admita a nosa emenda. Dicir que ata certo punto nos sorprende esta sensibilidade por unha concepción de urbanismo que se encadra dentro do que podemos considerar
regeneración urbana, que non deixaba de formar parte tamén do programa da Marea Atlántica cando estaba no goberno, e ata certo punto lamentamos que vostede non fora no seu día o concelleiro responsable do urbanismo do Partido Popular, porque tal vez así teríamos evitado, por exemplo, a perda do edificio de sanidade na Mariña ou que se talasen as grandes árbores da Praza de Conchiñas, porque esta sensibilidade que vostede expresa aquí hoxe, desde logo, non era a que imperaba cando o seu partido gobernaba, definía a política urbana da Coruña ni moito menos. Era un urbanismo regresivo, desarrollista, duro, de cemento e formigón. O sea, desde logo, non é o que deixou ver o seu partido cando gobernaba. Desde logo, eso non lle resta ningún ápice de validez a súa proposta. Decimos que esta vontade de regeneración e de cuidado hai que facela tamén extensiva ás vivendas. Eu creo que a ninguén se lle escapa que a política de rehabilitación de vivendas actualmente no Concello da Coruña está paralizada. Eso non é culpa da Marea Atlántica, da pérfida Marea Atlántica. Eso é que non se están dotando de recursos nin executando actualmente. E que eso é responsabilidade do Goberno. Agora, se me permite neste momento retrotraerme ao debate anterior, ao debate orzamentario, facer un pequenísimo reflexión. Entre 2011 e 2015 gobernou o Partido Popular na Coruña, gobernaba tamén na Deputación, na Xunta, no Goberno do Estado. Houve tantos investimentos fixeron tamén na Coruña que os coruñeses decidiron non aprobar a súa xestión. Pasaron outras cousas, todos acordarémonos da Pokémon, daquilo. Eu creo que, se vostedes se acordan da Marea Atlántica, eu tamén me acordo da Pokémon. Curiosamente, non porque sean equivalentes, pero eu creo que é relevante ter esa memoria. En todo caso, o que vimos en adiante foi o que comentou a compañeira María García, unha pasarela, escultura ao aire libre, que se definía así, con esta parte que ten vostede de forofos na prensa, escultura ao aire libre. Ao día seguinte, esa escultura, como as de Calatrava, case cae polo seu peso, hai que reparala. Eso sí, deu lugar a fotos ben famosas da que naquela altura era a súa candidata á alcaldía. Entón, sexamos un pouco serios. Digamos que eu albisco certa vontade do Partido Popular da Xunta de castigar a Coruña por non renovar esa confianza. E mira que vostedes tiñan 3 administracións, os 3 niveis administrativos superiores o da Coruña para investir unha riada de millóns aquí, pero ainda así non foron quen de renovar a confianza dos coruñeses e a continuación a castigar. No que ten que ver co Partido Socialista, xa que estamos movéndonos en termos de bipartidismo e en termos dos que manexan finalmente o investimento, a capacidade de investimento de niveis administrativos superiores a estes, decir que o Partido Socialista da Coruña, este propio equipo de hoxe en día, decidiu deixar a cidade da Coruña 150 millóns de euros da partida de investimentos, negándose a ter un orzamento inicial no ano 2019 e negándose a ter un orzamento inicial no ano 2021. E isto é responsabilidade deste equipo de goberno, porque así é como se fai política, poñendo a zancadilla, impedindo que o outro faga as cousas. Desde logo, esa non foi a actitude que tivo a Marea Atlántica cando gobernaba, nin a actitude que ten a Marea Atlántica agora que está na oposición. Moi diferente. Eu creo que tal vez, ao mellor non trascende ese tipo de lecturas, pero creo que algúns de nós tamén estamos aquí para recordalas e para saber que houbo quen puido deixar que esta cidade tivese 50 millóns de orzamentos dos seus propios recursos e non o permitiu. E houve tamén quen castigou a Coruña no seu momento por non renovar esa confianza. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Pecha o debate a señora Fontán. Sí, gracias, alcaldesa. Aquí hai dúas partes ben delimitadas, empezaremos polo campo de Marte. Señor Varela, recentemente esta concelleira, acompañada da responsable de área de barrios, Diana Cabanas, visitou o campo de Marte coa Asociación de Veciños para explicarlles sobre o de terreo a reforma que temos pensado acometer no que con moito acerto vostedes califican como zona urbana moi singular. E recabar así a súa opinión, dado que xa no pasado se mostraran críticos con outras propostas.
Efectivamente, a zona está moi deteriorada. A falla de cuidados xa dende a época do seu goberno, no que, por certo, temos informes técnicos bastante polo miúdo, onde vostedes procederon a facer auténticas barbaridades con algúns árbores ata o punto de que hoxe xa se atopan moitos deles sen vida, quedando só no tronco. Forman parte dese paisaxe onde as raíces dos grandes árbores levantan o chan, constituindo un auténtico perigo para nenos e maiores, así como a parte da zona dos xogos ou zonas sin que exista ningún tipo de erva. Hai que decir tamén que non existe erva porque as grandes árbores fan a suficiente sombra como para que a saída da erva sexa casi que imposible. En canto chegamos ao goberno, a nosa alcaldesa propúxose seriamente a recuperación dos nosos xardíns máis emblemáticos, o Campo de Marte é un deles non só pola súa historia, pola súa ubicación no corazón dun histórico barrio, senón tamén polo significado que ten para nós, os socialistas, xa que conta con un monolito na honra do fundador do PSOE na nosa cidade, Ramón Maseda. Mais a reforma debe cumprir con certas exixencias. Isto non vai de poñer caucho, céspede artificial ou corteza. Isto non pode ser froito dunha ocorrencia, posto que estamos diante dunha zona protexida e, polo mesmo, calquera intervención debe contar co permiso de patrimonio. E unha vez rematado o noso proxecto e pedido o permiso a patrimonio, encetaremos a súa mellora. E mire que digo mellora, que non novo proxecto. O Campo de Marte non pode cambiar a súa estrutura actual. Unha, porque así non indica patrimonio, e outra, porque a idea da recuperación dos xardíns emblemáticos pasa por manter a demandita estrutura e, ademais, porque aos veciños parece que as propostas máis modernas non lle gustan, chegando a parar no anterior goberno un ambicioso e renovador proxecto que agora nós non podemos tirar del e sí que lle plantexamos unha alternativa na que parece que inicialmente están de acordo. Respecto da finca dos Mariño e zona baixo, o que podemos chamar zona baixo paseo, é tamén outra zona privilexiada. Sobre esta zona temos falado longo e tendido tanto a miña compañeira responsable de deportes, Mónica Martínez, como eu mesma, de proxectos que teñen bastante que ver co que vostedes propoñen. De feito, a recuperación das instalacións e aseos da finca dos Mariño está sendo un primeiro paso para a utilización desa área como zona deportiva, ao tempo que se mellorará toda a infraestructura existente de cara a embellecer ese mirador único sobre a nosa baía e poder disfrutar non só do deporte, como tamén como a zona de lecer. No tocante ao paseo natural sobre as rocas e a comunicación coa praia das Amorosas, xa lle foi exposto a demarcación de costas, que é o organismo técnicamente competente neste asunto, e non se mostraron especialmente proclives ao mesmo, fundamentalmente porque supónse que é unha zona, efectivamente o é, moi arriscada pola altitude e porque suporía tamén ter que facer algún tipo de ponte para pasar do que é a zona da finca dos Mariño á zona das Amorosas, e que non contarían tampouco, como non contan xa hoxe, con unha defensa respecto do oleaxe. Polo que se refire aos grafitis, si existe un proxecto pendente de presentarlle a costas co pertinente arranxo das entradas a esa zona tan perigosa que hoxe albergan, por desgracia, con perigo, indixentes e ás veces a rapazada que poñen, volvo a incidir, en perigo a súa vida pola altura e falla de peche perimetral. Gustaríame, ademais, engadir que dende a área de urbanismo, mobilidade e infraestructuras que coordina meu compañeiro Juan Díaz Villoslada, está en marcha un proxecto de renaturalización do paseo dende surfistas ata a torre, con criterios de sustentabilidade, mellora da mobilidade e do espazo público. Así pois, como coincidimos, e de feito xa comenzamos con proxectos de moitas das súas propostas, é polo que votaremos favorablemente a súa moción e xa adianto que tamén a emenda transaccionada. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. A emenda xa está transaccionada e incorporada, polo tanto, xa non a votamos, vai incorporada a moción. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Rematan aquí as mocións dos grupos. Pasamos xa ás preguntas de resposta oral. Comeza o Bloque Nacionalista Galego coa súa primeira pregunta, señor Jorquera. Grazas. Cando vai dar cumprimento o Goberno local o compromiso de impulsar a creación da área metropolitana da Coruña? Señor Laje. Boa tarde, señor Jorquera. Este Goberno está a traballar en diálogo permanente coa Marea Atlántica, tal e como anunciamos no mes de agosto, nunha proposición para a súa remisión ao Parlamento que permita a creación dunha área metropolitana.
Grazas, señor concelleiro, como sempre, pola súa extraordinaria concreción. Pero permítame que repase os antecedentes. Antecedente primeiro. No pleno celebrado o 3 de outubro de 2019, a inicios do presente mandato, acordouse a iniciación do procedimento de creación da Área Metropolitana da Coruña e encomendar á Comisión Especial da Área Metropolitana a elaboración da correspondente proposta de anteproxecto de lei para o seu traslado á Xunta de Galiza e ao Parlamento de Galiza no primeiro semestre de 2020. Nin se elaborou a proposta de anteproxecto e nin tan sequera chegouse a convocar a Comisión Especial da Área Metropolitana. Antecedente segundo. 20 meses despois da adopción daquel acordo, máis dun ano despois do horizonte temporal marcado para elevar a proposta de anteproxecto de lei. O 3 de xuño do presente ano aprobouse en pleno unha moción do BNG na que se instaba o Goberno municipal a que dea impulso ao procedimento de iniciativa de creación da Área Metropolitana da Coruña conforme ao acordado polo Pleno do Concello o 3 de outubro de 2019. E antecedente terceiro. O pasado mes de agosto, en comparecencia de prensa, o voceiro do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e a voceira do Grupo da Marea Atlántica anunciaban un acordo para activar o procedimento con vistas a constituir a Área Metropolitana da Coruña comprometéndose a presentar un anteproxecto no mes de setembro. Pasou setembro, pasou outubro, estamos a 4 de novembro e nin se presentou o anteproxecto, nin tan sequera se convocou a Comisión Especial da Área Metropolitana para, cando menos, informar ao resto dos grupos. O ritmo que imos haberá que esperar o vindeiro mandato para que haxa anteproxecto. Pero non abonda coa elaboración do anteproxecto. Para que a área metropolitana chegue a ser unha realidade é indispensável o concurso do resto dos concellos da comarca. Non poden ser tratados como comparsas, hai que dialogar con eles e facelos copartícipes. Estáse a facer onde está o labor de liderado da alcaldesa. Porque, ademais, a área metropolitana construíse paso a paso, coordenando políticas e prestando servizos a escala comarcal. E ao tempo que se producía aquel anuncio, alcaldes do Consorcio das Mariñas instaban ao Concello da Coruña a licitarse máis demora o novo contrato da planta de Donostia. E advertían da posibilidade de entregar o lixo a Sogama se segue a demora e non se resolven os problemas da planta. Algo que ameazaría seriamente a viabilidade da planta, a súa conversión nunha verdadeira planta de reciclaxe e compostaxe e a propia pervivencia dun modelo de xestión e tratamento do lixo a escala comarcal. E de novo preguntamos, señor concelleiro, que está a facer o goberno local ante esta situación? Está dialogando cos alcaldes dos concellos do Consorcio das Mariñas? Porque, mire, do que nos enteramos, sae hoxe na prensa é que o Concello da Coruña e a Xunta negociaron durante tempo a posibilidade de levar parte do lixo a Sogama, o cal contradí por completo a filosofía que ten que inspirar a planta de Nostián. Porque a área metropolitana construíse con feitos e non con simples declaracións de intencións. Agradeceríamos que nos aclarase todas estas cuestións. Moitas gracias. Señor Jorquera, sabe que non teño ningún problema en contestarlle sobre aquilo que vostede queira preguntar. Vostede preguntou sobre a área metropolitana, agora quere que lle explique sobre outros temas. Non, pregunta é cando vai dar cumprimento o goberno local ao compromiso de impulsar a creación da área metropolitana. E creo que fun bastante concreto, non? Como vostede ben dixo. Imos ver. É certo que fai máis de 2 meses, non fai 3 anos, nin 5, o Goberno Municipal presentou un acordo coa Marea Atlántica e é certo que foi anunciado no pasado mes de agosto, conxuntamente ca voceira da Marea Atlántica, coa señora García, hai pouco máis de 2 meses. E si, votamos a favor no ano 2019, é certo. E teño que recoñecerlle, señor Jorquera, o dixen a mañá, non sempre se cumplen os prazos, nós non somos perfectos, e, polo tanto, teño que recoñecerlle que non fomos tan rápido como nos gustaría. Nos parece moito máis importante que presentemos un bo documento, que estea ben traballado, e, polo tanto, permítame que lle diga que, bueno, pois,
como vostede ben acaba de narrar, os prazos cos que contábamos non se están cumplindo. É certo, señor Jorquera. Xa sei que non hai costume habitualmente na política de darlle razón. Bueno, eu non o considero a vostede un adversario, non mo entenda mal. Pareceme que compartimos bastantes cousas, non? Ainda que se enfade algunha vez, que todo o mundo nos enfadamos algunha vez, pero en calquera caso, señor Jorquera, creo que o importante é que sexamos capaces de formular unha proposta de área metropolitana e vai haber tempo e vai haber espacio tamén para que o Bloque Nacionalista Galego e os restantes grupos aporten. A nós nos gustaría que aportaran todos, tamén o Partido Popular. Agora ben, para que saia adiante a proposta da área metropolitana, vostede ten razón en parte, pero non dixo todo o que se necesita. Fundamentalmente se necesita que haxa como mínimo 38 votos no Parlamento de Galicia que aproben esa lei, un proxecto ou unha proposición de lei que acabe convertíndose nunha lei. E para iso poden pasar dúas cousas, que sexamos capaces de convencer o Partido Popular, que o Partido Popular este disposto a impulsar a área metropolitana, ou que haxa un cambio de maioría en Galicia que o posibilite. Non hai máis posibilidades que esas dúas. Agora ben, nós temos que ter feitos os deberes. Vamos a facelos, estamos intentando facelo de forma rigurosa e nese traballo conte non só que se vai escoitar a todos e a todas, senón que se vai a facer algo que se está facendo con moitos outros asuntos. Vostede pregunta polo liderazgo ou pola relación cos alcaldes e alcaldesas. Non recordo agora que o BNG teña ningunha alcaldía, pero podo estar equivocado. O que sí lle podo asegurar é que a nosa alcaldesa ten un diálogo franco, sincero e moi laborioso de forma permanente con o conxunto de alcaldes e alcaldesas que hai no conxunto da provincia e de forma moi especial na área metropolitana. Quero dicir, o liderazgo exércese de moitas maneiras. Ás veces hai algúns que son un pouco histriónicos e parece que por ser histriónicos poden conseguir máis cousas. Eu creo que esta forma de traballar conxuntamente, sin grandes histrionismos, pero facendo do diálogo unha virtude que se está a levar dende a Alcaldía da Coruña, pois está facilitando que donde había conflitos non os haxa e donde a veces pois hai situacións que se resolven de forma ordinaria tamén é por unha relación normalizada. A relación que hai hoxe dentro do Concello da Coruña co conxunto de concellos da área metropolitana é unha relación normalizada. E eu creo que iso é un paso importante, señor Jorquera. Por lo tanto, permítame decirlle que, aínda que vostede sexa escéptico, creo que non será no seguinte mandato. Creo que será neste mandato cando sexamos capaces de poñer sobre a mesa un proxecto onde vostede tamén se poida sentir identificado. Creo que vai a ser posible. Eu o que o animo é a que sigan esa tarefa constructiva e propositiva e que cando pechemos finalmente esos traballos se sumen aportando, por suposto, con espírito crítico e tamén que todos intentemos convencer a quen ten hoxe maioría no Parlamento de Galicia para que, por unha vez, non se poñan en contra dos intereses da Coruña e da súa área metropolitana, que neste caso é o Partido Popular. Moitas grazas, señor Laje. Segunda pregunta do BNG. Como valora o Goberno municipal que noutras cidades se cedan terreos portuarios para desfrute das persoas sen custo para estas urbes? Sí, pois, señor Jorquera, valoramos positivamente os procesos de desafectación de espazos portuarios alá donde en portos de interese xeral, onde non se precisan estes usos, sendo conscientes das diferentes circunstancias que se dan nas diferentes relacións porto-cidade, tendo en conta, ademais, que non existen moitos portos de interese xeral non que existira un investimento para o novo porto exterior, como no caso da Coruña. Grazas. Estes días coñecimos que o amparo da Lei do Patrimonio das Administracións Públicas o Concello de Valencia recibiu en 2012 158.000 metros cadrados cedidos de xeito gratuito pola autoridade portuaria. É certo que logo o Concello de Valencia traspasou os terreos ao Consorcio Valencia
2007, co fin de que servisen de garantía ao pago da débeda que o consorcio tiña co Estado, pero non é menos certo que logo esa débeda, que duplica a do Porto da Coruña, foi condonada. Pero de Valencia non é o único exemplo, señor concelleiro. Ao amparo da mesma lei, en Almería está en estudo unha operación na que o Porto cederá de xeito gratuito máis de 80.000 metros cadrados á cidade. A fórmula é a da concesión de mañal ao Concello, xa que nunha parte continuará a haber actividade portuaria. Non pode arbitrarse esta mesma fórmula na Coruña? Acaso desaparecerán por completo as actividades portuarias en Batería e Calvo Sotelo? Non defendía a proposta do UDC que os cruceiros tamén atracasen en Calvo Sotelo? Pero hai máis, señor concelleiro. Noticia de 2003, leo textualmente. La Autoridad Portuaria de Pasajes ya ha comenzado a ceder terrenos del actual recinto portuario para su regeneración urbanística, al mismo tiempo que impulsa la creación dun gran puerto exterior. Só hai iso dun porto exterior e a regeneración urbanística do porto interior. Pero a cousa segue, señor concelleiro. Noticia deste mesmo ano, 5 de xullo de 2021. Acuerdo con el puerto para la cesión indefinida y gratuita de a Pasaya de la tenencia de alcaldía, el mercado y el edificio Don Ivane. Impacto económico de la cesión, 13 millones de euros. El acuerdo incluye también la cesión de otros equipamientos en Pasaya. Está aquí. Según la alcaldesa de Pasaya, sigo leyendo textualmente, el acuerdo abre una nueva etapa en las relaciones de Pasaya con el puerto, con la cesión sin coste de equipamientos que actualmente albergan servicios para los y las pasaitarras. Con este nuevo acuerdo, el puerto mantiene su titularidad, pero se garantiza que sobre estos espacios se ejercerán servicios y usos públicos municipales que dotarán a los mismos de ese carácter de dominio público municipal y gratuito. Por que non é posible un acordo así na Coruña? Preguntamos. Porque do que se trate de que o Concello contribúa a pagar a débeda do Porto. Preocúpanos o futuro do Porto. Pero a construción do porto exterior foi unha decisión de Estado, publicitada polo Goberno Aznar como unha compensación a Galiza polo desastre do Prestige. Porque a Coruña ten que asumir o pago pola porta de atrás da débeda xerada pola súa construción. Porque o que foi posible en Valencia non é posible na Coruña, señor concelleiro. Mire, a resposta é sinxela. O Goberno Central aceptou condonar a débeda do Porto de Valencia porque o Goberno valenciano o exixiu para dar o visto bo ao reparto dos obxectivos de déficit entre administracións. Exerceu presión política, a presión política que nunca quixo exercer o Concello, nin a Xunta de Galiza, por certo. Miren, e xa conclúo. Últimamente hai apelacións a grandes acordos de cidade, hai esas apelacións. Eu tamén vou facer unha apelación. Están en trámite os orzamentos xerais do Estado, o BNG vai presentar unha emenda para que a Administración Xeral do Estado contribúa á transformación dos terreos do Porto Interior por unha cantidade equivalente á débeda da Autoridade Portuaria da Coruña con portos do Estado. Algo que, ademais, pode sustanciarse en distintas anualidades. Se os diputados no Congreso do resto dos grupos con representación neste Concello fan o propio, o futuro do Porto e a fachada marítima estará en grande medida garantido. Moitas grazas. Sí, señor Jorquera, parécenos moi ben, evidentemente, que cada grupo, cada forza política, alá onde este, presente as emendas e faga, lóxicamente, as aportacións en materia de negociacións dos orzamentos autonómicos ou dos orzamentos do Estado. O Concello chega a donde chega, evidentemente, desde o plano local, pero o que si lle podo asegurar, e podemos asegurar neste pleno, é que as decisións que estamos a tomar basense nunha única idea, que é levar adiante decisións dentro do que é a máxima responsabilidade para a cidade e para o Porto e para a cidade. E decía na primeira das respostas que hai circunstancias distintas, e nós temos unha circunstancia que está aí, que é a débeda que se contrae a partir da obra de Punta Langosteira como novo porto exterior, que como novo porto exterior non o debemos ver como un lastre, sino como unha gran oportunidade do sistema portuario en Galicia. Creo que a veces
Consideramos que a obra do porto exterior é unha losa que está aí e eu creo que temos que ter en conta que coa nova conexión ferroportuaria, efectivamente, a Langosteira ten que ser unha gran oportunidade para o sistema portuario do Golfo Ártabro, de toda Galicia, eu diría que dos corredores atlánticos en este sentido, non? Son 171 millóns máis de euros que hai para a conexión ferroviaria a Langosteira, que proceden de fondos NEX. Sí, pero os fondos NEX se podían asignar a Langosteira ou se podían asignar a outra acción por parte do Ministerio. E o Ministerio, a partir da reunión do día 23 de febreiro deste ano, presidida pola alcaldesa da Coruña con todas as administracións e entidades públicas que teñen algo que dicir ou algunha competencia na relación porto-cidade, asumiu o compromiso claro de asignar fondos para a conexión ferroportuaria de Langosteira. A partir de aí, todas as administracións, entes públicos, a autoridade portuaria, eu pediría que non se poñan medallas cada un, pero todos xuntos fomos quen de conseguir que esta infraestructura ferroportuaria necesaria para viabilizar o porto exterior este aí. E entre esas decisións, a primeira era esta, entre esas decisións era fundamental, e vou dicir un pouco de unha forma algo clínica, sacar da UCI a autoridade portuaria en canto ao peso da débeda, polo menos da débeda con Portos do Estado, xa que a débeda co Banco Europeo de Investimentos a está a sufragar. E era importante darlle viabilidade económico-financiera á autoridade portuaria para poder empezar a planificar o porto interior no seu novo futuro e tamén darlle posibilidades ao porto exterior. Por suposto que a misión principal da autoridade portuaria, e sempre o digo aquí, en os consellos de administración do porto, é principalmente buscar tráfico. Porque de pouco pode servir, señores tamén do Partido Popular, que fagamos axudas desde o conxunto de administracións públicas si a misión principal do porto, que nos consta que está a traballar, non pasa por recuperar tráficos despois de 5 anos de caída de tráficos no porto interior e non únicamente derivadas da proceso de descarbonización nin tampouco de procesos COVID. Señor Jorquera, eu sei que en unha ocasión comentaron desde o Bloque Nacionalista Galego que rectificare de sabios. E podemos concordar, e todos podemos rectificar ante erros ou ante cambio de circunstancias. O BNG participara nos procesos de elaboración inicial do Plan Xeral vixente, coas determinacións urbanísticas que nacían dos convenios de 2004. Eso está aí. Era aquel momento. Cambiaron as circunstancias económicas, sociolóxicas e incluso urbanísticas. E rectifican, pero eu creo que todos temos que ser conscientes do que en cada momento, cada forza política, en cada institución e en cada documento de planificación asume como compromiso que logo hai que ir ou rectificando ou corrixindo para sacar as cousas adiante. Ser capaces de chegar a acordos unánimes deste pleno, e o último creo que foi o do pasado 9 de setembro, de cara a buscar alternativas económicas se non hai condonación, e se non hai condonación, como está explicando a Administración do Estado, temos que ter a responsabilidade de buscar alternativas económicas, se o estamos facendo con esa conformación de ente público, para garantir a titularidade pública dos terreos, son todas medidas que están tratando de buscar ese novo futuro da fachada portuaria interior que se vai desafectar, pero tamén de darlle futuro á propia autoridade portuaria e de darlle un futuro importante coa nova conexión ferroviaria a Punta Langosteira. Eu creo que neste sentido o Goberno e desde o Goberno se está a traballar xuntamente coa Xunta de Galicia, con Puertos del Estado, con ADIF e con MITMA, con o Ministerio de Transportes, de Mobilidade e da Xenda Urbana, en darlle a mellor solución, sabendo, insisto, e remato, cales son as circunstancias da relación porto-cidade na cidade de Coruña e de onde vimos e hacia onde temos que camiñar. O porto sin a cidade, eu diría máis, a cidade sin o porto non pode seguir avanzando e en ese sentido somos responsables e tratamos de buscar outras solucións. Gracias. Moitas grazas. Última pregunta para o Bloque Nacionalista Galego. Vai procurar o Goberno local unha solución consensuada coa veciñanza del Viña afectada polo antigo parque ofimático? Pois, señor Jorquera, sí que desde o Goberno municipal levamos, alo menos desde agosto-setembro de 2020, de maneira formal, traballando para acadar algunha solución razonable en este ámbito del Viña afectado polo ofimático.
Grazas. Comezo no primeiro ano de mandato dos trámites para a desafectación ou a procura de solucións urbanísticas alternativas consensuadas coa veciñanza del Viña afectada polo parque ofimático. Señor concelleiro, imagino que vostede pensa que os acordos hai que cumprilos. Nos, dende logo, sí, e acabo de dar lectura textual a un punto incluído no acordo de investidura asinado entre os grupos municipais do PSDG, PSOE e o BNG. Xa non podo pedirlle, lóxicamente, que cumpre este compromiso no primeiro ano de mandato, xa choveu, mas si lle pedimos que cando menos o faga no ano e medio que resta. As persoas afectadas reclaman unha solución ao problema urbanístico e unha solución ao problema das cotas de urbanización. Nas reunións da mesa do ofimático esbozouse unha posible solución urbanística que mesmo chegou a plasmarse por escrito e enviárselle ás persoas afectadas. Mas non houbo unha nova reunión da mesa na que as veciñas e veciños puidesen resolver dúbidas ou contrastar se había algunha posibilidade de negociación. Tamén, nas reunións da mesa, falouse da posibilidade de permutar os dereitos de edificabilidade polas cotas de urbanización, mas nada se avanzou. O Grupo Municipal do BNG solicitou en maio deste ano unha nova reunión da mesa do ofimático na que estivesen presentes todos os cadros técnicos necesarios para procurar solucións e resolver todas as dúbidas. Pero o Goberno Municipal contestou que a guía para a reordenación urbanística dos terreos da marxe dereita era a única solución posible e que, como fora rexeitada pola veciñanza, non había lugar a falar. As persoas afectadas negan que fose exactamente así, mas, en calquera caso, que entende vostede por solución consensuada? Se hai dúbidas ou hai puntos de discrepancia, haberá que seguir falando para intentar resolvelos. Na mesma contestación dice textualmente: compre continuar na búsqueda de alternativas que fagan viável o pagamento das cotas de urbanización que restan por xirar, polo que se convocará unha nova reunión da mesa para analizar este aspecto. E ningunha cousa nin outra. A mesa non foi convocada. Leva dende outubro do ano pasado sen reunirse. E mire, sabemos que tiveron unha reunión en urbanismo pasado día 27 que as persoas afectadas precisamente para aclarar dúbidas. Por lo tanto, a nosa petición é que eso teña continuidade e se convoque formalmente a mesa do parque ofimático. Pídolle que teña en conta de que estamos a falar de persoas que foran incluídas no desenvolvemento do polígono, convertidas a forza en promotoras e obrigadas a pagar cotas de urbanización inasumíveis cando o seu único desexo era seguir vivindo nas súas casas. Cúmprense xa 9 anos dende que o Concello da Coruña desafiuzou unha familia para botar abaixo unha casa e máis un taller que ademais era o seu sustento para non construir nada ali. Por iso, insisto, pedimoslle que convoque a mesa, pero sobre todo que dialogue e negocio. Niso consiste en buscar unha solución consensuada coa veciñanza. É unha cuestión de xustiza. Moitas grazas. Grazas, señor Jorquera. Señor Díaz Villoslada, ten a palabra. Sí, señor Jorquera, e en eso estamos, como saben, porque facía referencia a unha última reunión que tivemos con veciñas do ámbito del Viña afectados polo ofimático, non? Me lembraba, e a tiña aquí de diante, precisamente esa carta que eu lle remitira aos grupos municipais e ao Grupo Municipal do BNG o pasado mes de maio deste ano, ante a insistencia de seguir traballando en estas solucións. E eu nesa carta sí que lles decía que nos puxéramos encima da mesa despois daquelas dúas reunións que celebráramos, a primeira o 29 de setembro e a segunda o 29 de outubro de 2020, encima da mesa aquela guía de traballo para buscar esta solución, pero sempre tendo en conta unha premisa de partida, que eu prefiero ser sincero e claro de partida para que non existan logo equívocos, que era que ese mecanismo non tiña en conta precisamente a posibilidade de desafectación dese punto concreto do que é o polígono ofimático, actualmente chamado Barrio de Suxán, pero como instrumento urbanístico polígono ofimático, non? E eu nesa carta lles dicía que os veciños, aos poucos días, rexeitaran esa guía de traballo, ese mecanismo que propoñíamos e que foi e sigue sendo o único que legal e urbanísticamente se está encontrando por parte do equipo técnico da Concellería e que, polo tanto, se rexeitaba ese mecanismo, se non desafectábamos e se non había propostas alternativas por parte de ningún dos grupos municipais, era difícil seguir avanzando.
Pero, en todo caso, e é certo, veciñas da parte del Viña sí que se puseron en contacto con nós e a pasada semana, exactamente como usted decía, o día 27 de outubro, e está ben que estamos todos informados do que facemos, porque non hai nada que ocultar ni nada oculto, tivemos unha nova reunión na que nos pedían clarificación sobre esa guía de traballo para ese proceso de reversión inversa, por decirlo dunha forma un pouco enrevesada, pero que técnicamente a calificación que lle encontramos. En esa reunión fixemos unha serie de explicacións e quedamos en analizar e calcular como serían as posibles compensacións entre parcelas de orixe e parcelas de resultado neses procesos de reparcelación. E en eso estamos. Estamos tratando de clarificarlles esta situación, de facer os correspondentes cálculos. Este mecanismo, como sabemos, consistiría nunha modificación do plan parcial co gallo da adaptación dos proxectos de execución previstos por parte da demarcación de estradas do Ministerio de Transportes para Alfonso Molina e operaría, como decía, como unha reversión desa reparcelación que estaba prevista, podendo restituirse, como se establece no documento in natura, as propiedades achegadas á reparcelación en troques das correspondentes parcelas de resultado. Ben, estes cálculos son os que estamos facendo. Teremos novas xuntanzas cos veciños, cas veciñas, que están, lóxicamente, preocupados por esta situación, polas cuotas de urbanización que restan por xirar a partir da adxudicación que actualmente está en marcha das obras de remate do polígono, para tratar de buscar esta solución. Eu creo que é unha proposta de traballo, sinceramente, a única que encontramos desde a perspectiva máis legal e urbanística. Se hai outras, sí que solicitaría aos distintos grupos que nos fagan chegar, pero seguiremos traballando para buscar esta solución, que non é fácil, porque levamos, eso, como decía vostede, preto de 10 anos con esta remato, señor presidente, e trataríamos de buscar esta solución o máis consensuada posible. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz de Lloslada. Pasamos agora ás preguntas do Grupo da Marea Atlántica. A primeira, señora Camián, ten a palabra. Sí, moitísimas grazas. Que medidas se está adoptando o Goberno municipal en materia de igualdade? Señora Neira. Gracias. Teniendo en cuenta que la igualdad es un principio transversal a todas las áreas de gobierno, muchas, y si se refiere a las adoptadas por la Concejalía de Bienestar Social e Igualdad, en mi segundo turno de intervención entraré máis de lleno en ellas. Ben, agardaremos pois a esa segunda quenda para coñecer un pouco máis en detalle algunha das medidas, non? Recentemente, hai unhas semanas, coñecíamos, neste caso a través dos medios de comunicación, pois que a Inspección de Traballo vende a abrir un expediente sancionador ao Concello da Coruña por carecer plan de igualdade, non? Gustaríanos saber se dentro das medidas do Goberno municipal está a ter un plan de igualdade. Parécenos grave que a Inspección de Traballo pois abra este expediente sancionador e, ademais, creemos que xa noutras ocasións alertamos desta situación. É certo que xa dixemos máis veces, somos críticas, a veces somos moi críticas, somos existentes, pero tamén somos constructivas e tamén sabemos chegar a acordos cando é necesario, non? Preocúpanos que non se cumpran algúns dos acordos aos que chegamos co Partido Socialista en materia de igualdade. Vou poñer un exemplo concreto. A Ordenanza Municipal de Igualdade, sobre a que, por certo, pois tamén no seu articulado se fala dun plan de igualdade como unha obrigación municipal, concretamente no capítulo 3 desta ordenanza, pois foi un dos acordos de investidura da alcaldesa. É certo que cumpriron coa primeira parte deste acordo, que era a súa aprobación definitiva, porque a inicial realizouse durante o mandato de Xulio Ferreiro, pero pois non é menos certo que o propio contido desta ordenanza pois non se está a cumprir, non? E aquí quero detallar un pouco en que non se está a cumprir. O artigo 6 fai mención a esa necesaria xestión transversal e a obrigación de crear unha estrutura de xestión para que se faga efectiva esa transversalidade. Gustaríanos saber se esta medida se está adoptando, se vai adoptar ou cando se vai a facer, non?
Tamén neste mesmo artigo, no 6, falase da necesidade de crear unha unidade de seguimento do Plan de Igualdade. Me gustaría non saber se isto está tamén contemplado dentro das medidas do Goberno municipal, se ademais se vai a facer ese Plan de Igualdade e cando, non? Pero ademais tamén no artigo 26 da Ordenanza Municipal de Igualdade faise mención a que é necesario aumentar os recursos para previr que as mulleres estean nunha situación precaria económicamente, non? E creemos que tampouco se está a cumplir. Hai máis capítulos que nos parecen imprescindibles e que consideramos que non se están a realizar. Un deles é o capítulo tamén 11, que fala de informes de impacto de xénero. Parécenos que coa crise brutal que tivemos en riba, que foi a pandemia, en moitísimos gobernos non se contemplou a necesidade de avaliar se as medidas para abordar a crise sanitaria estaban cumprindo cunha perspectiva necesaria de xénero. Non creemos que aquí tampouco se realizou e queremos chamar a atención sobre a necesidade. Hai outros acordos asinados coa Marea Atlántica que queremos saber en que punto están. A Casa Marcela Elisa, que se iba a realizar un proxecto e así se contemplou e asinou no acordo orzamentario de 2020 a Escola de Empoderamento Feminista, que estaba contemplado tamén neste acordo. Foron varios os acordos que quereríamos saber en que punto se atopan neste momento. Sabemos que efectivamente houve unha pandemia, dificultou que todo isto botase a andar, e somos comprensivas con eso, pero creemos, como falamos xa na moción do 25N, que a igualdade é unha prioridade, que nesta crise, outra vez, xa remato, se está cebando de novo con nós, coas mulleres, e ante iso, creemos que temos que ser exixentes e é o que lles pedimos. Saben unha vez máis que poden contar con nós para que avancemos na construción desa cidade feminista. Moitas grazas. Grazas, señora Cameán. Señora Neira. Gracias, señor Borrego. En primer lugar, y en relación a lo que usted comenta acerca del plan de igualdad, yo no voy a escaparme de esta cuestión. Es una obviedad que está ahí esa sanción y no es cuestión de justificar o no, pero yo creo que sí de explicar efectivamente qué ha sucedido. No obstante, ya quiero adelantar que efectivamente dentro de las medidas que están adoptándose por parte de la Concejalía de Igualdad, lógicamente es poner en marcha ese plan de igualdad. No ahora, sino ya anteriormente. Evidentemente, usted lo ha dicho bien, aparece una crisis de calado internacional que sí tiene un impacto absolutamente brutal, es en el ámbito de las mujeres y en el ámbito de bienestar social y de igualdad, por tratar seguramente con uno de los colectivos más vulnerables. Teniendo en cuenta, además, que el plan de igualdad vigente se entendía que estaba vigente hasta que se aprobase uno nuevo, bueno, ahí está la cuestión. No estamos sin plan de igualdad, bien es verdad que hay que poner en marcha a la hora de redactar uno nuevo. Pero eso no implica que no se haya trabajado de una manera muy intensa por parte de la Concejalía de Igualdad a este respecto, pandemia por el medio. Y la pandemia no fue una excusa para no trabajar, sino seguramente lo que hizo que se tomaran medidas con muchísima mayor celeridad. Se puso en marcha una segunda casa de acogida. Se incrementó el personal para el CIM, pero también para la red de acogida, y se trabajó en materia de impacto de género en todo. Todas las medidas que se adoptan por parte de la Concejalía, desde luego, tienen en cuenta la realidad de las mujeres. Tendremos que retomar efectivamente todos los puntos de ese acuerdo, tendremos que establecer un calendario de cumplimiento que tiene que ser realista y, desde luego, por parte de esta concejala, la implicación con estas cuestiones son absolutamente plenas, de la misma manera que por parte de todo el Gobierno municipal. No voy a hacer un relatorio de lo que es el histórico en materia de igualdad, ya lo dije en mi intervención anterior, pero sí reiterarle cuáles son las medidas que estamos adoptando.
Hablábamos en la intervención anterior en materia de igualdad sobre los cursos, sobre la formación. Se está trabajando en esa cuestión, se está trabajando para adaptarlos de una manera mucho más adecuada al público al que queremos que estén destinados. Estamos trabajando también en el servicio de canguros municipales, que tiene un importante refuerzo. Se aumenta de 3.600 horas a 4.150. Estamos hablando de más de un 15%. Como ya le he dicho, se ha hecho un incremento del personal tanto en la red de acogida como en el Centro de Información de las Mujeres, porque es evidente pues que ha habido un incremento no tan alto como el que se podía prever, pero eso también nos hace ver que quizás hay que estar más atentos a determinadas situaciones que puedan estar silentes. Y, desde luego, que mantenemos, lógicamente, la colaboración con otras administraciones públicas para el mantenimiento de la red tal y como se encuentra en la actualidad. No obstante, recojo el guante de la colaboración, agradezco el tono de la pregunta y del planteamiento que usted efectúa, y trabajaremos conjuntamente también con el resto de las fuerzas políticas para trabajar en lo que todos consideramos que es una lacra como la desigualdad de las mujeres en nuestro país. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Cameán. Señora Neira. Seguinte pregunta da Marea Atlántica, señor Lema. Grazas. Que estrategia vai seguir o Goberno para mellorar a situación do emprego na cidade? Gracias, señora alcaldesa. La estrategia consistirá en el desarrollo de las políticas activas de empleo hasta donde nos permitan las escasas competencias municipales que en este tema tenemos los ayuntamientos. Ben, unha estrategia, supoño que vostede a continuación recitará unha serie de accións ou de programas que levan feito hasta agora o que pensan facer no futuro. Unha estrategia non é iso, non é unha suma de diversas accións ou unha repetición do que se viña facendo antes. Unha estrategia exixe planificación, exixe interlocución. Deberían vostedes falar cos asentes sociais, cos asentes do traballo, cos asentes do mundo da empresa e renovar a última estrategia da que se dotou este Concello en materia de emprego, que é o Plan Municipal de Emprego do ano 2016. Esa é unha estrategia que hai que renovar porque a situación actual así o exixe. Temos unha situación de mudanza, de crise, e a Coruña necesita posicionarse ante ela. Temos un tecido productivo que pensamos que está ben posicionado en algúns dos sectores que é previsible que no futuro que ven digitais e demais teñan unha oportunidade, pero no ámbito municipal o que temos é unha xestión rutinaria e repetitiva. Vostedes, a única noticia que están emitindo en canto ao traballo da súa área é o Coruña Suma. Desde logo, eu son o primeiro en defender o Coruña Suma porque foi un programa deseñado por nós, non mediante unha consultora externa, senón elaborado desde a área cos nosos propios técnicos, e dotada con 5 millóns de euros. Pero iso non é suficiente. Vostedes teñen que facer máis. E vostedes teñen que apostar por liderar a transformación das políticas de emprego na Coruña para a década que ven, porque é un momento crucial para nós. E debo dicir, señor Fermín, que a súa consellería está ausente deste labor. Falta ese liderado, falta ese sentido de misión e falta ese sentido de impulso. E non o digo eu porque son as cifras tamén as que o plasman. Un 31% de execución a 31 de outubro é unha cifra ínfima, é unha cifra moi baixa. Non tan baixa como a do seu compañeiro Borrego na súa área respectiva de 20%, pero son cifras enormemente baixas nun momento no que a Coruña necesita activar todos os seus recursos para darlle un impulso ao emprego. O emprego non é unha competencia duvidosamente municipal, é unha competencia plena. Nos dispoñemos dun excelente servizo de emprego o que hai que activar, o que hai que dotar de estrategia, de un sentido de misión. Hai que recuperar a interlocución cos agentes sociais e hai que executar o orzamento. E hai que ter unha visión a medio prazo de cara a onde queremos avanzar nesta cidade. Todo iso, lamento decir, que falta nesta área ahora mesmo e que non observamos ninguna mellora respecto do que viña acontecendo cando a súa compañeira Eva Martínez Zacón era a titular.
Por lo tanto, póñanse as pilas, doten a esta cidade dunha estrategia, falen cos sectores protagonistas da vida económica na nosa cidade e deixen de pensar que abonda con facer o que se viña facendo, porque nin tan siquiera están facendo o que se facía antes, son que é necesario que, dunha vez, insisto, doten a esta cidade do impulso necesario na materia de promoción económica e do emprego. Nada máis e grazas. Muchas gracias. Señor Lema, yo creo que está usted un poco despistado. Voy a hacer un poco de pedagogía con usted. Y después, espere a final de año y hablaremos de la ejecución del presupuesto. Como usted sabe, las competencias en materia de fomento de empleo corresponden a la Xunta de Galicia, que esta misma semana anunciaba que destinarán 380 millones de euros para ejercer esta competencia. Aún así, este Gobierno hace un gran esfuerzo económico para el desarrollo de políticas activas de empleo con recursos propios y con apenas apoyo de la Administración autonómica. En primer lugar, mediante la estabilización del refuerzo de las plazas de empleo público. Solo este año hemos convocado más de 200 plazas de promoción interna para mejorar las condiciones de los empleados públicos. En segundo lugar, mediante la oferta de empleo público. En lo que va de mandato, hemos convocado más de 100 plazas de oferta libre. Y, en tercer lugar, hemos sido la ciudad de Galicia con mayor licitación de obra pública en el primer semestre del año, 20,7 millones de euros, según un informe de la Federación Galega de la Construcción, una cantidad superior al resultado final de los 6 ejercicios anteriores, en una apuesta sin precedentes por la recuperación económica y la creación de empleo. Pero además de estas 3 líneas de actuación, creación y refuerzo de empleo público y dinamización económica a través de la licitación de obra pública, la estrategia que va a seguir este Gobierno municipal para mejorar la situación del empleo de la ciudad se sustenta en el desarrollo de las siguientes actuaciones, que son planificación. Coruña suma, como dice usted, que ya lo iniciaron. Gracias a este programa, 375 personas encontraron empleo en el 2021. Gracias a los 33 itinerarios formativos puestos en marcha, el programa se ampliará hasta diciembre de 2022. Programa Reactiva. En el año 2021 se puso en marcha un nuevo programa de reactivación de empleo que supuso la contratación de un equipo técnico con perfil de orientadores laborales para la mejora de la empleabilidad de las personas en situación de desempleo. Seguiremos organizando talleres grupales de información y orientación laboral para la búsqueda de empleo en el Centro Municipal de Empleo de Los Rosales. Se realizan en los últimos cursos de formación profesional con el fin de la transición a la vida activa del alumnado sea lo más corta posible. Seguimos con la orientación laboral en colaboración con el Servicio Público de Empleo de Galicia. Y, por último, el Plan de Reactivación Económico y Social de A Coruña, Presco, puesta en marcha del Presco 21 con ayudas directas a las personas autónomas y a la contratación de personal, además de los bonos Presco de apoyo al comercio, hostelería, salones de belleza y peluquerías, taxi y sector cultural, que sin duda ayudará al mantenimiento del empleo en nuestra ciudad en los sectores más afectados por la pandemia. Una estrategia global que ya está teniendo resultados positivos si consultamos el Instituto Nacional de Estadística y observamos las tasas de desempleo en A Coruña. Sí hay estrategia, señor Lema. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Lema. Señor Celemín, última pregunta da Marea Atlántica. Señor Martínez. Sí, grazas, señora Rei. A ver se temos máis sorte que con emprego. Cantas axudas a rehabilitación no marco do Plan Estatal de Vivenda 2018-2021 solicitou o Goberno de Inés Rei dende a súa toma de posesión? Señor Martínez, estamos a xestionar aínda os fondos do Plan Estatal que se poden financiar. Yo lembro que pode financiar axudas hasta o 31 de decembro de 2022 e recoñecer incluso axudas ata o 30 de xuño de 2025. A ver se temos máis sorte na segunda quenda. Temos insistido moitas veces neste pleno, non nos escoitarán a nós
digamos, incorrer nesa inflamación retórica na que incorren outros, nin pensar que os problemas complexos teñen unha solución sinxela ou unidimensional, e cando nos referimos a vivenda sempre insistimos en que as solucións deben ser, como corresponde a un problema complexo e urxente, ambiciosas, pero tamén integrais. E nese sentido vimos xa desde hai meses falando de impulsar un plan municipal de vivenda. Nese mix de políticas coas que os concellos, tamén os concellos que teñen unha parte das competencias e, desde logo, todas as incumbencias en materia de vivenda, unha peza clave, digo, é a rehabilitación. A rehabilitación é decisiva non só para manter o propio parque residencial nunha cidade en condicións de sustentabilidade, senón máis aínda ou especialmente cando hai un problema severo de vivenda baleira, un problema que, como sabe o concelleiro, común a todos os mercados de vivenda, especialmente grave no sur de Europa, é gravísimo no caso de España, onde multiplicamos por 3 o que mesmo aqueles que teñen máis fe no mercado denominan a taxa de fricción do mercado da vivenda. Durante o mandato da Marea Atlántica fixemos un esforzo, non facemos milagres, pero sí podemos facer esforzos. Fixemos un esforzo no ámbito da rehabilitación, recordarán o programa Coruña Rehabilita, introducimos criterios de renda na adxudicación de axudas a rehabilitación, puxemos especial atención á rehabilitación da Cidade Bella de Pescaría e os núcleos tradicionais, impulsamos novas ARIs e conseguimos que en 4 anos se incrementase un 83% o número de solicitantes de axudas e que a final de mandato as licenzas de rehabilitación moi por enriba das de obra nova estivesen recuperando niveis anteriores á crise, concretamente o maior número de licenzas de rehabilitación que se concedían nesta cidade do ano 2007. Dende entón, o certo é que os números non só non permiten ser tan optimistas, sino que son mesmo preocupantes. A execución orzamentaria de axudas á rehabilitación descendeu co seu goberno case a metade. Os datos que ven de facer públicos o Colexio de Arquitectura Técnica referentes ao último trimestre tamén son negativos, e hai pouco liamos nos medios de comunicación, na prensa local, que en todo este mandato non se convocaran axudas de rehabilitación, e o que é xa o colmo, como antes dicía a nosa portavoz, que a culpa se nos botase a nós. Esa bicoca, en algún momento, se terá que acabar. Sabe, insisto, retomando o inicio da intervención, que temos preocupación polas políticas de vivenda, que temos preocupación polas políticas de rehabilitación, que queremos abordalas, que pensamos que son urxentes, e reiteramos unha vez máis a nosa disposición a impulsar canto antes ese plan municipal de vivenda. Sí, señor Martínez, non trato, nin tratarei de botar culpas. Quero dicir, o que a realidade é que hai unha serie de xestión de solicitudes que hai que sacar adiante coas anualidades que estaban establecidas. En ese sentido, indicar que, por os datos que teño de diante, co importe total que se destinaba no Plan Estatal de Vivenda 18-21, as 3 ARIs que estaban en marcha ou que están en marcha, que son Labañou, Ventorrillo e a 8ª fase en Peixería, Cidade Bella, ascendían un total de 1.424.000 euros, números redondos, e que estaban anualizadas para o 19-20-21 nos importes que se estableceran no correspondente acordo da Xunta de Goberno local. E iso fixo que se sacara unha última convocatoria por importe de 505.000 euros, dos que únicamente se puderon atender un importe total de 81.000 euros, porque o resto de solicitudes non se asustaban ás bases de convocatoria, ainda que é certo que eu creo que a nova ordenanza que aprobamos de rehabilitación de edificios vai facilitar o acceso a maiores importe ou non estar vinculando de unha maneira inicial a necesidade de ter licencia. E en ese sentido, o que sí lle podo decir é que, unha vez xestionadas a meirande parte dos expedientes que proceden de 2019 para Labañou e Ventorrillo e os que quedan poucos para a 8ª fase de Peixería, procederemos, antes de que remate este ano, a convocatoria co saldo restante deste importe suscrito dentro do Plan Estatal de Vivenda, que, insisto, aínda ten plazo de execución hasta as datas que indicaba de 2022, podendo chegar hasta 2025. Pero, lóxicamente, non nos podemos conformar con estes datos. Temos que ir a novas convocatorias.
temos un reto moi importante por diante que os importes altísimos que vai dedicar o componente 6 dos fondos Next Generation en materia de rexeneración urbana e de rehabilitación de vivenda e, sobre todo, como ten apuntado e como temos falado e estamos falando, temos que ser capaces de consensuar, e así o estamos falando, un plan municipal de vivenda no que EMUSA sexa o motor da política de vivenda, o motor de xestión, onde a política pública de mobilización de moitos pisos baleiros coa nova lei de vivenda que se está a tramitar no ámbito a partir do anteproxecto do proxecto para aprobar hai uns días o Goberno Central, temos que tratar, como digo, de mobilizar esa vivenda desocupada cos parámetros que, insisto, establece a nova lei de vivenda. Necesitamos, e sempre digo, máis política autonómica en materia de vivenda e, sobre todo, necesitamos impulsar de unha maneira moi forte os parques municipais de vivenda en alugueiro. Temos 9 solares de titularidade municipal, temos que ser capaces a través da empresa pública de vivenda, que pode ser un instrumento creado, ademais para isto, que poda impulsar esa política, máis alá, evidentemente, de poñer en marcha as novas vivendas do edificio que estamos a preparar, rematando o proxecto no ámbito ofimático en Susán e, lóxicamente, o de Pontejos. En ese sentido, agardo que sí que, efectivamente, levemos adiante para estes períodos de uns novos 4 anos un plan municipal de vivendas que, lóxicamente, impulse, traballando pola parte da oferta, pola parte da demanda, a necesidade de garantir o dereito á vivenda. Mais nada e gracias. Moitas grazas. Rematan aquí as preguntas da Marea Atlántica. Facemos unha pausa para ventilar o salón de 10 minutos.
Ben, retomamos a sesión co turno de preguntas de resposta oral do Grupo Popular. Primeira pregunta, señor García. Gracias, señora alcaldesa. ¿Cuál es la justificación de Inés Reis para que no haya comenzado aún la obra de la reforma del campo de fútbol de Irís, adjudicada en octubre del 2020, con un plazo de ejecución de 8 meses? Grazas. Os diferentes obstáculos cos que se encontrou esta obra, incluída a lentitude de patrimonio da Xunta que nos tivo paralizados durante varios meses, provocou un replantexamento da mesma. Imos comezar coa obra do vial que dá acceso aos veciños. A finais deste mes estará listo o novo proxecto do campo, coa intención de licitarse canto antes para que a obra este rematada antes de que finalice o 2022. Gracias, señora Martínez. Señora Martínez, mira lo que decía usted en junio del 2020 en una sesión plenaria. Es muy necesario un plan deportivo municipal, ahora más urgente que nunca, elaborado en base a un estudio de la situación actual, y ha pasado un año, se lo decía su compañero, y no sabemos nada de un plan estratégico. Además de que tenía razón, han pasado 2 años y medio y todavía no sabemos nada, señora Martínez. Consecuencia de su gestión, la ejecución de la obra del campo de fútbol de Irís está paralizada. Adjudicada hace más de un año, en octubre del 2020, con 8 meses para su ejecución. Alertamos públicamente de un incremento de entre un 20 y un 25% del coste por el aumento de precios desde su adjudicación y sin que se haya comenzado las obras, lo que obligará a una nueva licitación, como dice. Un sobrecoste por culpa del Gobierno de unos 250.000 euros. Este incremento se debe al retraso en la ejecución, achacable por completo al Gobierno municipal. Si hubiesen comenzado cuando se adjudicó hace un año no habría el problema, pero la demora municipal para poner a disposición todo el terreno ha propiciado este incremento de una obra que debía ser finalizada. Antes les decía qué supondrá esta nueva licitación, qué sobrecoste tendrá para los coruñeses. Recuerdo cuando realicé al señor Borrego la primera pregunta oral en este pleno sobre este campo, indicándoles que tenían la oportunidad, insisto, tenían la oportunidad de revisar el proyecto para que se modificasen varios aspectos. Declinaron, por supuesto, la oferta y sucede lo que tenemos hoy. Por cierto, están reclamando cubrir la grada. Estamos en Galicia, no estamos en Andalucía. Esta falta de control... Perdón, por cierto, señor secretario, señor interventor, en Coruña la ley de contratos es diferente de la que utilizan otros ayuntamientos. Es la misma, ¿verdad? Es una pregunta retórica, pero evidentemente es la misma. Les voy a poner un claro ejemplo de cómo trabaja este ayuntamiento y cómo trabajan los que están aquí al lado, a 5 kilómetros. A 5 kilómetros. Concello de Arteixo, construcción de un campo de fútbol de Pastoriza, 2 millones de euros. Eso es una inversión, no una reforma, señor Laje. Adjudicado en marzo del 2009 y finalizado en 2020. Renovación del campo de fútbol de Micende, más de 600.000 euros. Adjudicado en marzo del 2021 y fecha de finalización, octubre del 2021. ¿Qué diferencia? Todos pasaron por el COVID, lo digo por los siguientes argumentos. El club que utiliza asiduamente este campo les pregunta si van a construir el campo después de esta vicisitud. Están preocupados porque su estructura deportiva se viene abajo. Porque no saben si pueden entrenar. Ahora pueden entrenar. Porque la poca gente que tienen en sus categorías inferiores se van a otros clubes que tienen más recursos. Eso no es un bla, bla, bla. Les pregunta si pueden encenderles las luces como antes y no solamente a golpe de notas de prensa de este grupo municipal. Ustedes hablan tanto de la promoción del deporte femenino, usted, señora Martínez, señora alcaldesa. Por cierto, voy a darle enhorabuena a Eugenia Gil y a Bea Cuesta por sus logros en el arbitraje español e internacional. Pero saben que tienen un equipo leirís de más de 20 niñas en ese club y que no podían entrenar porque no disponían de luz, y que metían los coches en el campo para poder ver algo. Bla, bla, bla. Saben que a día de hoy se les corta la luz a las 23 horas y no les da tiempo para realizar la parte final de la sesión. Les pido encarecidamente que puedan alargar ese espacio, porque a duras penas pueden recoger el material y tienen que utilizar las luces de los móviles. No podrán habilitar, por favor, partidas presupuestarias para acometer una actuación mínima
de acopio de Jabre, de una niveladora, de manta, para dejar un campo de tierra en condiciones para que puedan entrenar esas niñas. No se podrá contemplar este campo dentro del contrato de mantenimiento de campos de fútbol que dispone este servicio. Esto último, claro que no, porque aún está caducado desde hace 3 años. Terminaba la anterior intervención diciendo que liderar no solamente ir a los palcos ni de otras situaciones que hay con los clubes, sino que es ponerse en la piel de las entidades, de los directivos que día a día trabajan para dinamizar un barrio, educar en valores propios del deporte. Y por último, señora Martínez, yo no sé si está cómoda con lo que escuchó hoy del señor portavoz del bla, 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 porque está asumiendo todas y cada una de los compromisos que el Partido Socialista se ha comprometido con los coruñeses. Mira la diferencia que hay hoy, que hoy se aprueba en el Consejo de la Xunta una inversión en los 3 complejos deportivos de más de 95 millones para La Coruña y de más de 3,5 millones de euros para reparar esa instalación deportiva. Decía Arsenio, cuando estaba a punto de ganar la Liga, se le han quitado de los fuciños. Le han quitado los fuciños, estas instalaciones, y ustedes no han querido saber nada porque era una ensoñación. Y usted está asumiendo todo lo que el Partido Socialista está diciendo. Y por último, está asumiendo la falta de compromiso que tienen con los coruñeses. Los campos de fútbol que decían de FEANS, el estadio de atletismo y la base náutica de Oza. Eso es un bla, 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 y es mentir a los coruñeses. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, imos co que nos ocupa. Soben os precios dunha forma incontida, sí, señor García. O que non hai maneira de que suba son as súas ganas de arrimar e de traballar por esta cidade. Obviando todos os intentos dende 2004 de levar a cabo este proxecto e centrándonos nos últimos acontecementos, situámonos nun proxecto do ano 2018. Dende entón, ata a data real de ter podido comezar esta obra nestes últimos meses, os prezos dos materiais necesarios para esta obra subiron un 51,22%. Non se trata, pois, de cores políticas, nin de ser máis ou menos áxil cos trámites dos contratos. Trátase de que non temos unha lei de contratos preparada para dar resposta a esta brutal subida de prezos das materias primas que ten en xaque a obras en todo o mundo, incluídas obras da Xunta nesta mesma cidade. Boto de menos unha vez máis que predique co exemplo, a hora de, por exemplo, de xustificar en Suxán o retraso. Por que non se centra a súa enerxía en levar a cabo esas vivendas sociais que tanta falta fan? Sexan, por favor, coherentes. En calquera caso, voulle recordar os antecedentes deste proxecto para que se sitúe na realidade dos feitos. 21 de outubro de 2020 adxudícase a execución da obra. 13 de novembro de 2020 formalízase o contrato cun prazo de execución de 8 meses. 18 de marzo de 2021 chega a autorización de patrimonio da Xunta. Levántase acta de comprobación de reformulo, comezan a computar os 8 meses, marzo. 12 de abril de 2021 paralízase a obra pola negativa dunha persoa a deixar acceso rodado para os veciños. 6 de maio, iníciase o procedemento para a ocupación temporal dos terreos da propiedade privada que permitirá o acceso dos veciños. 11 de maio, solicítase a Patrimonio da Xunta autorización para levar a cabo un acceso alternativo provisional. 2 de xullo, Patrimonio da Xunta contesta e volve requerir un control arqueolóxico do proceso da obra. 21 de xullo, obtense permiso para a ocupación temporal do camiño. 20 de agosto, se lle pide á empresa que reinicie as obras. A empresa presenta alegacións ás que o Servizo de Edificación lle responde o 31 de agosto, xa non concorre ningunha das circunstancias que motivaron a suspensión das obras, polo que o 8 de setembro se lle pide de novo á empresa o reinicio das obras. 17 de setembro, a empresa solicita a resolución do contrato. Desde entón, búscase solucións, como, por exemplo, a cesión a outra empresa. Chegados a este punto, o desfase dos prezos é inasumible por parte das empresas. E como a lei de contratos non permite de xeito automático a revisión dos prezos, o que hai que facer é un novo proxecto que estará listo, como lle dixen, a finais deste mes, coa intención de licitarse canto antes para que a obra este rematada antes de finais de 2022. En definitiva, estamos ante outro proxecto que se vai levar a cabo neste mandato despois de moitos anos de intentos infructuosos. Entendo, polas súas intervencións, a de antes e a de agora, que lle produza resquemor
que esteamos onde temos que estar en cada momento e que saquemos adiante proxectos que levaban anos atrancados. Ben é certo que o camiño non está sendo doado, pero vostedes deciden se arrimar ou seguir malmetendo e mentindo. Todos sabemos que as obras non son a causa de que os clubs usen as instalacións da Xunta. Vostede asegurou que así era, que é por culpa das necesarias obras. Iso demostra ou ignorancia ou maldade. E, sinceramente, señor García, non sei se me preocupa máis se a ignorancia ou a maldade na oposición a un goberno que está facendo da Coruña unha cidade mellor. Moitas grazas. Moitas grazas. Segunda pregunta do Partido Popular. Si que de aparcamentos, señor Deus, é súa. Moitas grazas, señora alcaldesa. ¿Por qué INERREI adopta decisiones y realiza actuaciones en materia de movilidad que contribuyen de manera significativa a incrementar los atascos de circulación en nuestra ciudad? Pois, señor Deus, as políticas municipais que se están a desenvolver en materia de mobilidade o que contribúen de maneira significativa, sí, é a incrementar, a seguridade vial, en segundo lugar, a reducción de emisións de CO2, en terceiro lugar, a recuperar a calidade do espacio público e, en definitiva, a ter unha cidade máis saudable. No es la primera vez que traemos a pleno estos temas relativos a movilidad en nuestra ciudad y nuestro grupo no va a dejar de hacerlo porque es un tema que preocupa a los coruñeses. Se lo repetiremos las veces que haga falta. Tratar de imponer un modelo de movilidad sin consenso conduce al enfrentamiento y que esas políticas no se asuman por una gran mayoría de ciudadanos. Señor Villoslada, compartimos nuestra ciudad con las personas que vivimos aquí, con las que vienen a trabajar, con las que vienen a pasear, con las que vienen a disfrutar de nuestro sector servicios y comercios. Si los residentes alertan de lo que está pasando, el comercio también. Todos coinciden. La situación se ha complicado porque no se toman previamente medidas alternativas. Hoy queremos incidir en un asunto cotidiano que preocupa mucho, como son los cada vez más frecuentes atascos. En algún medio ya se ha bautizado a la ciudad como la ciudad del atasco permanente. ¿Y por qué? Porque no se han pensado en las consecuencias de sus decisiones ni en alternativas. Lo suyo es entonar un sálvese quien pueda y declarar una guerra sin cuartel contra el coche. Y eso que los datos nos están diciendo que la matriculación de vehículos sigue creciendo en la ciudad. No voy a volver a recordarle los cientos de aparcamientos que han eliminado sin alternativa o los que tienen previstos eliminar, provocando que la circulación se colapse aún más debido a la cantidad de vehículos en busca de aparcamiento. Diariamente entran en la ciudad miles de vehículos, con gente que viene a trabajar o a utilizar nuestros servicios. Se ha recuperado ya el uso del vehículo privado prepandemia. Hay que disminuir el tráfico diario que penetra en nuestra ciudad, garantizando un buen transporte público. Aprovechemos el esfuerzo que está realizando la Xunta con los buses metropolitanos. Trabajemos en la concienciación de los ciudadanos. Fomentemos el uso del transporte público por los jóvenes, como le pedíamos en el pleno pasado. Desde hace tiempo se viene hablando de esa ciudad de los 15 minutos y pone de ejemplo la ciudad de París. ¿Qué es esa ciudad de los 5 minutos? Pues aquella que tiene todos los servicios de nuestro día a día que usamos en el día a día en un radio que está a menos de 15 minutos andando en bicicleta. ¿Nos podemos imaginar vivir en una ciudad donde todos los servicios básicos estén a menos de 15 minutos de casa? Yo creo que los coruñeses sí nos lo imaginamos. Lo que tenemos es que invitar a los parisinos y a las parisinas que vengan a conocerla. Las causas del caos circulatorio en las ciudades son varias, pero las más importantes quizás sean que la capacidad de las calles estén sobrepasadas, que no existan alternativas reales a conducir, que no se priorice el transporte público o el aumento del tráfico en busca de aparcamientos. Un claro ejemplo es Coruña. A la eliminación masiva de aparcamientos sin alternativa se une pasar aparcamientos en línea a batería, eliminando un carril en muchas calles céntricas. ¿Qué está ocasionando? Retenciones diarias, colapso en calles y cruces, ruidos. Ni los vecinos pueden parar para dejar una compra a un enfermo que tenga una discapacidad, ni los repartidores pueden realizar su trabajo, impidiendo incluso el paso a vehículos de emergencia. El día que ocurra o que necesitemos que pase por esas calles colapsadas una ambulancia, la policía o los bomberos, ya veremos qué es lo que pasa. Las paradas de buses urbanos en las calles de un solo carril dificultan también la circulación. Tenemos un ejemplo en el giro de la calle Sol, que además de poner en riesgo alguna vez a algunos peatones, provoca colapsos diarios de tráfico. El cierre de circulación de calles como Compostela, Alcalde Marchés y Montes de las Moras, Emilia Pardo Bazán o San Leopoldo, entre otras, sin alternativa y sin un estudio real de afección al tráfico, hace que se traslade la presión de la circulación a zonas limítrofes, generando problemas.
Por cierto, señor Violada, y se lo pedimos, aún no tenemos en nuestra disposición el expediente que ha originado la supresión del paso inferior de la avenida Arteixo y de los informes técnicos y estudios de tráfico que avalan esa medida en dos de las principales arterias con una intensidad de tráfico muy elevada. Queremos transmitir desde nuestro grupo hasta el Gobierno local nuestra decidida apuesta en favor de una movilidad más sostenible. Empiecen ofreciendo alternativas a los vecinos y a los comerciantes, como ocurre en otras ciudades. Eso es lo difícil. Han elegido el camino fácil, pero no el más adecuado. Muchas gracias. Sí, señor Deus. Bueno, adiantáronse a Facebook no metaverso. Viven en este metauniverso ou metaverso dos atascos como se apareceran estes últimos días ou con motivo da desescalada. En fin, eu creo se trata un tema de modelos, é certo. Si o modelo do Partido Popular é o modelo que perfilou as cidades a todo agora, que é o modelo de cidades construídas en función do vehículo particular, de uso individual. Ese é o modelo, pero como arquitecto sabe mellor que eu, pero eu non sei se... Estás a celebrar ou rematou a COP26, non sei se se enteraron das declaracións dos diferentes dirixentes, non sei se saben que a emerxencia climática científicamente está aí, non sei se saben que temos que tratar de parar o crecemento das temperaturas para tratar de non sobrepasar 1,5 ou 2 graus respecto da época preindustrial, non sei se saben que hai tratar de ir ás emisións neutralizadas a cero en 2050. Quer dicir, todo isto está aí. Podemos afrontalo ou podemos non afrontalo. Efectivamente, é unha cuestión de modelo e os cidadáns, os veciños, as veciñas deciden e decidirán por que modelo apostan. Si por unha cidade que non quera ter índices de saúde pública, índices de calidade do aire, porque hai índices epidemiolóxicos que están indicando como hai mortes por calidade do aire, a parte de calidade acústica, contaminación lumínica. Quero dicir que se trata de facer unha aposta por unha recuperación de espacio público. Se trata dunha aposta, evidentemente, porque hai que empezar a abandonar o uso de vehículo particular individual no ámbito puramente urbano. É certo que hai que mellorar tamén o transporte público urbano na cidade, ainda que ten indicadores de uso moito máis importante que en outras cidades do mesmo tamaño. Pero é certo tamén que fai falta políticas metropolitanas que axuden realmente a paliar esa forma de entrar e sair da cidade. E a Xunta de Galicia ainda estamos esperando, e seguiremos esperando, a que se poda falar dunha xestión integrada do transporte metropolitano na cidade e na área da Coruña. Non podemos pensar que a solución metropolitana sea únicamente a chegada intensa de autobuses a parada entre Sardins. Ese non é un modelo de xestión integrada do transporte metropolitano. É certo que tamén hai outras infraestructuras da Xunta de Galicia ou do Ministerio que teñen que ir adiante para resolver os problemas de tráfico metropolitano, como citaba esta mañá, cando falamos da mellora de Alfonso Molina, pero sobre todo Vía 18, de Cuarta Rolda, bueno, Vía Ártabra tamén, que a teñen parada, por certo, non sei que está a pasar aí, falando do Campo de Irís, a Vía Ártabra, que hai que conectar coa P9 e coa A6, que é dela. É dicir, falamos, hai que falar un pouco sabendo onde están todos os problemas. Nos, efectivamente, estamos desenvolvendo políticas de mellora de espacio público, estamos tratando de minimizar o máis posible, ainda que ás veces hai que tomar unha decisión se queremos máis espacio para as persoas ou máis espacio para aparcar, e en ese sentido eu lles diría, vostedes no período 11-15 suprimiron 100 plazas en zona azul, se quedan tan anchos. Nos estamos regularizando en total 150 plazas e outras 130 son para terrazas, de forma que a hostelería teña máis marxe de traballo. Estes son os datos. Políticas municipais para levar adiante 35 intervencións de mellora de espacio público, para levar adiante unha nova ronda peonil de 3,5 kilómetros que integre barrios dunha alta densidade de población. Estender a cidade 30 para mellorar os índices de seguridade viaria, ter xa 50 kilómetros de malla de carril bici, son medidas que nos consideramos necesarias, pero efectivamente son medidas que responden a un modelo de cidade. Eu creo que todos somos conscientes, incluso cidades gobernadas polo Partido Popular,
non todas, pero sí algunhas, que teñen claro que o paradigma do modelo urbano está variando, e todos temos que ser conscientes desta situación. Pero, en todo caso, e sí que lle confirmo que calquera actuación en materia de mobilidade sempre está estudiada no ámbito a que afecta por parte dos técnicos de mobilidade e da sala de pantallas da Policía Local, tanto nos cantóns, como no Paseo Marítimo, como en Monte das Moas, como en Emilia Pardo Bazán, como en Alcalde Marchesi, como en Masque Álvaro de Cela, como en San Andrés, como en San Leopoldo, como na Rúa Parque ou como na Avenida de Arteixo, da que terán toda a información necesaria que explique punto por punto por que acometimos unha actuación de emerxencia, que, iso sí, imos aproveitala para reordenar esa zona urbana de forma moito mellor e superar un modelo que entendemos que non responde aos retos de cambio climático e aos retos dunha cidade que quere estar, non vou dicir que na vanguarda, pero sí en primeira liña dese novo modelo por unha cidade moito máis saudable. Máis nada, gracias. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Grupo Popular. Señor Coira. Muchas gracias. ¿De verdad cree Inés Rey que se acabó con el botellón en la ciudad? Boa tarde, señor Coira. Pois sí, o botellón está prohibido nesta cidade dende febreiro de 2020, señor Coira. En el pleno ordinario de septiembre del año 2019, los vecinos de Lorzán y de Riazor se llevaron una alegría, una esperanza. Alegría y esperanza que realmente poco duró. El Gobierno, el Partido Socialista, con los votos del Partido Popular, el Bloc y la Marea se abstuvieron, aprobó una moción con un plan integral para la zona de Lorzán. Este plan integral incluía y hablaba también de la necesidad de el cumplimiento de las ordenanzas. Fíjese lo que piden los vecinos, que se cumplan las ordenanzas. Solamente eso, que es una obligación del Gobierno de Inés Rey, para garantizar el derecho al descanso. Septiembre del año 2019. ¿Qué han hecho ustedes durante este tiempo? No lo sabemos. Yo creo que nada, el Grupo Popular cree que nada y los vecinos creen que nada. Este año los vecinos afectados pedían poder descansar, poder dormir, que se cumplieran las ordenanzas de ruidos y que se aplicaran para las sanciones pertinentes para que los ciudadanos pudieran descansar. Estaban cansados del ruido en las calles, de las bebidas, de lo que todos comúnmente llamamos botellón. Las quejas y denuncias de los vecinos seguían, llamadas a la policía, denuncias en el 010, llamadas a programas de radio. Hoy por hoy también continúan. En febrero del año 2020, el BNG presentó una moción referente a la zona de Lorzán, en la que nuevamente reitera la situación desesperada de los vecinos que no pueden descansar. Insisto, 2 mociones aprobadas, ruegos, preguntas escritas, ruegos orales, manifestaciones y declaraciones de los vecinos reiteradas, quejas, vídeos que se suben a las redes, que vemos todos los vecinos y no pasa nada. 2 años y medio después no ha pasado nada. Los vecinos de la calle de Lorzán, del Socorro, Perillana, Cormelana, Torreiro, Selier, Perilla, Picos, etc., todas estas calles adyacentes siguen sufriendo en el barrio de Pescadería el botellón todos los fines de semana. Y no solo son los fines de semana, sino que a partir del jueves tienen que sufrir todos los ruidos que provoca el botellón descontrolado. Lo único que le piden es a Inés Rey que les garantice el derecho al descanso y la tranquilidad y la seguridad para disfrutar de sus barrios. Siguen denunciando el botellón en sus calles, tienen música, altavoces, incluso a veces hasta música en directo, y no pasa nada. La policía pasa por allí, mira y continúa su camino, y ellos siguen sin poder dormir. La señora Rey había dicho que había erradicado el botellón. Yo le pido que se asome a las redes y vea los terribles vídeos que nos escandalizan a todos y que suben los vecinos desde las ventanas de sus casas, en los que vemos a gente haciendo ruido a las salidas de discotecas a las 4:30 de la mañana, dando golpes en las papeleras, en los contenedores, tocando tambores y con altavoces con música en directo. Yo creo que deberíamos preocuparnos todos porque todos los vecinos de La Coruña pudieran descansar. La señora Rey decía, se acudirá a la sanción siempre y cuando
los efectos disuasorios no funcionen. Habrá presencia policial y habrá sanciones para controlar excesos de ruido y conductas vandálicas. Se intensificarán los dispositivos de control de ocio nocturno. Nada de esto sucede. Habrá una campaña institucional, decían, de consumo de alcohol en la juventud y práctica del botellón. Se pondrán en marcha medidas para terminar con esta práctica del botellón en el espacio urbano. ¿Qué pasó con estas palabras? ¿Se las lleva el viento? ¿O es mucho bla, bla, bla? Porque la verdad es que hoy los botellones se repiten cada semana y dejan sin dormir a muchos vecinos de jueves a domingo. El Grupo Municipal del Partido Popular cree que ustedes no han cumplido con su responsabilidad. Han eludido su responsabilidad y han dejado a los vecinos de la zona del Orzán sin protección, sin preocuparse de su problema y sin dejarles dormir. Mucho bla, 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 señora Rey, pero no hay derecho a que los vecinos, a que la gente que tiene que ir al día siguiente a trabajar o a realizar sus tareas no puedan descansar durante semanas, meses y 2 años y medio. 2 años y medio que aprobaron ustedes aquí una moción para solucionar este problema y nada han hecho. Nada más y muchas gracias. Gracias, señor Coira. O botellón está prohibido na Coruña dende febreiro do 2020. Como saben ben, ou deberían de saber ben, porque gobernaban vostedes o Partido Popular cando acontecía e os emblemáticos xardíns de Méndez Núñez estaban nun estado lamentable, abandonados á súa sorte porque tiñan a obriga de preservar o patrimonio dos coruñeses, pero, sin embargo, nada facían. Nada facían, pero anunciaban. Por iso lle vou explicar en que consiste o seu bla, bla, bla. Vostede pode ver aquí, el botellón obliga a replantear la Rosaleda de Méndez Núñez. Sabe de cando é? De marzo de 2012. Estaba vostede no goberno e a señora Gallego. El valedor reprocha la escasa vigilancia contra el botellón. Finales de marzo. Mais, podemos seguir. Contenedores volcados e papeleras rotas en el primer gran botellón de la primavera. Ve como estaban os xardíns de Méndez Núñez cando vostede gobernaba. El nuevo curso, septiembre de 2012. El nuevo curso reactiva el botellón. Isto era cando gobernaban vostedes. Pero podemos seguir, O 21 de abril do 2012, un botellódromo enquistado. Sabe de que falan? Seguimos. Sabe de cando é? 2013. El Ayuntamiento promete un plan antibotellón antes deste verano. Isto é o que facían vostedes. Bla, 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 bla. Como lle recordou o presidente da Asociación de Hostelería da provincia da Coruña, don Héctor Cañete, que lle recordou no ano 2020 todo o seu bla, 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 e que foi a señora alcaldesa Inés Rei a que tomou por primeira vez nesta cidade unha decisión de prohibir o botellón, señor Coira. De que ven a falar aquí? De que ven a falar aquí? Si se tiñan que poñer colorados. Tíñanse poñer colorados. Pero non se poñen, non se poñen. Confunden todo. Claro que hai situacións que son mellorables. Claro que non nos gustan situacións que se viven. Claro que hai que procurar conciliar o ocio nocturno co dereito ao descanso. Sabe o que pasa hoxe nos xardíns de Méndez Núñez, señor Coira? Este espacio hoxe volve ter a estatua de dona Emilia Pardo Bazán. Non sei por que se pon nervioso, señor Deus. É unha obra do ano 1916 que regresa hoxe aos xardíns despois de levar 15 anos encerrada nun almacén. E sabe por que estaba encerrada nun almacén? Sabe por que a mandaron para un almacén? Sabe, o verdade? Pola situación na que estaban os xardíns, porque non había control de ningún tipo, porque non se tomaran decisións. Que me vai a contar? O botellón está prohibido e resulta algo bastante residual. Eu, señor Coira, pode parecerlle que se pode facer demagoxia con todo. Pero hoxe, gracias
gracias á nosa alcaldesa, xa non hai titulares sobre o estado lamentable dos xardíns históricos da cidade. Por certo, cunha Rosaleda restaurada e en bo estado tras moitos anos de maltrato. E como decía o ilustre coruñés Luís Pousa nas páxinas da Voz de Galicia, permíteme que o cite. Me ha hecho muy feliz saber que una vez expulsado el botellón de Méndez Núñez, la estatua original de Doña Emilia va a salir del armario municipal para regresar a los jardines. Seré un sentimental, pero me encanta que los secuestros acaben bien. ¿Sabe por qué é posible? É posible porque houve un goberno e unha alcaldesa que tomou unha decisión que non ten volta atrás. Por iso. Polo tanto, moito bla, bla, bla no ano 12, no ano 13. Gobernaron 4 anos. Que fixeron? Non fixeron nada. E se queren preguntarlo a alguén, pregúntenllo ao presidente da Asociación de Empresarios de Hostelería da provincia de Coruña, o señor Cañete, que o dixo moi ben e o dixo moi claro na radio. Non sei se o recordan. Aquí prometeron moitas cousas, pero a única que tomou a decisión sobre o botellón foi Inés Rei. Remítome as súas palabras, se lle parece que son máis relevantes que as miñas, me vale que tome como referencia o señor Cañete. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Rematan aquí as preguntas de resposta oral. As preguntas de resposta escrita serán remitidas antes do próximo pleno. Pasamos xa aos rogos. Turno para a señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. O primeiro rogo é, pois, nos 11 meses que esta concelleira leva neste pleno do Concello da Coruña e tras diversas e reiteradas peticións, non foi a día de hoxe convocada todavía a mesa de honras e distincións para tratar os moitos temas pendentes que xa existen desde que aterrei neste pleno. Desde mocións para o cambio de denominacións de roeiros en cumprimento coa Lei da Memoria Histórica ata o cambio de denominación da Praza de Tabacos por un nome que homenaxee ás mulleres cigarreiras. Agora ten que ser o Concello do Barco de Valdeorras que nos pida que, lonxe de homenaxear no roeiro ao alcalde Peña María de Ollano, tenente da Lexión e partícipe da represión franquista, homenaxeemos aos mártires de Valdeorras. Tristemente hoxe esa moción non saiu adelante. Polo sufrimento que este alcalde deixou tras seu sinistro polo paso pola comarca. Cuestións que, volvo a insistir, vanse acumulando ante a falta de convocatorias da previamente precisa para o seu tratamento mesa de honras e distincións. Este rogo oral insiste en solicitar esa convocatoria. Desde o barrio do Mesoiro Vello nos piden que levemos o seguinte rogo oral. Nese barrio non existe a día de hoxe un punto con contenedor para a recollida de aceite doméstico usado, polo que a través deste rogo solicitamos a instalación de alo menos un contenedor para a barreada, dotación que facilitará a reciclaxe apropiada, xa que na actualidade a veciñanza tense que desplazar a barriadas limítrofes para proceder ao correcto desprendemento deste residuo. E, por último, coincidente con unha pregunta oral que fixo o PP, pero que traio en nome da Asociación de Veciños de Iris. Dende hai máis de 8 meses o campo de fútbol de Iris está inutilizado. En abril instalaron un valado de obra e cortaron o camiño principal de acceso ao lugar de Alamadosa. O lugar de Alamadosa, a continuación do campo de fútbol, só ten un camiño de acceso que é o mesmo que de saída, e dun só carril de ancho. Parte dese acceso vai a ser utilizado para ampliar o campo, xa que do lado contrario atopouse un pozo de orixe romano. O acceso futuro será por un novo vial que se fará en terreno municipal, paralelo ao acceso actual dende a avenida de la Madosa en terreno municipal. Que para cortar un paso hai que asegurarse de ter antes outro é evidente, pero o Concello da Coruña non o soubo ata que a empresa concesionaria da obra comunicou que debían atrancar o camiño para meter a maquinaria. Isto supón que tampouco pediran os permisos e que, por tanto, a obra non parece vaya a ser rematada en novembre como estaba previsto. Isto obrigou ao Concello a unha ocupación forzosa en varias fincas veciñais por 8 meses, dos que xa van a mitade sen que se vexa avanzar a obra.
para completo descoñecemento das veciñas cuyas parcelas foron ocupadas. Así as cousas, a rapazada, mocidade e persoas adultas teñense que desprazar ata os campos de Adolfo Suárez se queren xogar ao fútbol, supoñendo un longo percorrido no que, ademais, son os nenos e nenas máis pequenas os que máis sofren por non poder participar moitas veces ao non dispor de tempo necesario para unha actividade que precisa ida e volta lonxe do seu barrio e, ademais, da dependencia de maiores. Rogamos, polo tanto, a axilización desta obra que pasa por desprazar o campo ocupando o camiño actual de acceso ao lugar da Lamadosa e abrir un novo acceso no solar municipal a carón do camiño que quedará ocupado. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Tendo en conta o avanzado do día e tendo en conta, se non levo malas contas, de que esta é a miña 17ª intervención, vou limitarme a ler os rogos, non a exposición de motivos, iso sí que o rogo engadido aos membros do Goberno Municipal de que, por favor, lean a exposición de motivos que fundamenta estes rogos. Rogo que, en cumprimento do acordo adoptado polo Pleno do 9 de setembro de 2021, a alcaldesa presidenta do Concello da Coruña inicie o procedimento para propoñer o outorgamento do título de fillos adoptivos da Coruña a Ibrahima e Magate. Rogo que a alcaldesa da Coruña se dirixa formalmente ás persoas responsáveis do programa autodenominado Masterchef Celebrity e o presidente da Corporación Radiotelevisión Española para transmitirlle a protesta máis enérxica pola falta de rigor e a falta de respeto ao noso idioma no que incorreron os condutores do devandito espazo televisivo. Rogo que o Goberno Municipal dé as instruccións oportunas á concesionaria da planta de Nostián para que a maior brevidade se poida efectuar a visita á planta solicitada polas voceiras e voceiros da Comisión de Medio Ambiente. Rogo que o Goberno Municipal dé as instruccións oportunas para que se proceda á talla das palmeiras situadas na rúa Alcalde Salorio Suárez, sendo que polo seu estado representan unha ameaza á seguridade das persoas e mesmo poden ocasionar importantes danos materiais. Rogo que o Goberno Municipal exprese ante a Dirección de Abanca e tamén ante a Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta de Galiza a súa protesta polos cambios unilaterais que ven de aplicar sobre o importe mínimo de recargas da tarxeta Millennium como medio de pagamento do transporte público e se volva a permitir a recarga mínima con 5 euros. E, finalmente, rogo que o Goberno Municipal articule as medidas organizativas que sexan precisas para evitar a situación de colapso que se está a producir no rexistro municipal situado no centro Ágora, onde neste momento se están dando citas con até unha semana de retraso. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para Marea Atlántica, señora García. Si, hoxe xa falamos das casas de Franco, entón non me estendo máis, o rogo consiste en que o goberno local visite e coñeza in situ os problemas que está padecendo a veciñanza do Ventorrillo, que vive máis popularmente coñecidas como casas de Franco, e busque solucións para a súa resolución de maneira urxente. Lembro que tiñan que ver coa rehabilitación, as zonas verdes e unha poboación de pombas. O seguinte rogo ten que ver co Fórum Metropolitano e o espazo para espectáculos e consiste en que a Marea Atlántica roga que se facilite e se permita que a xente que acude aos espectáculos do Fórum poda espaciarse e repartirse entre os asentos non ocupados, evitando así aglomeracións na medida do posible. E o terceiro rogo ten que ver coa utilización de globos de plástico. Rogamos evitar en toda medida a solta de globos en actos organizados, promovidos ou autorizados dentro do Concello da Coruña, dende calquera das súas diversas concellerías, incluindo estos globos biodegradables. A Policía Local da Coruña venlle facendo desde hai meses unha serie de reclamacións ao Goberno local derivadas dos propios compromisos adquiridos polo Concello con este corpo. De xeito inexplicable, o Goberno négrase a procurarlle unha solución aos problemas e as demandas da Policía mesmo a restablecer
a comunicación e o diálogo institucional que compre manter co servizo encargado de garantir a seguridade da nosa cidade. Por todo exposto, rogámoslle ao Goberno municipal que se reúna con representantes da Policía Local para restablecer o diálogo institucional, acordar a mellor maneira de facer efectivos os compromisos adquiridos en materia laboral pendentes de cumprimento. Moitas grazas a Marea Atlántica. Turno para os rogos orais do Partido Popular. Sí, acabamos de conocer la sentencia del Tribunal Constitucional que imposibilita que el Ayuntamiento pueda liquidar el impuesto de plusvalía, lo que conllevará grandes pérdidas económicas a las arcas municipales. Es ya la tercera sentencia del Alto Tribunal sobre este tema, impuesto que debe ser modificado para ajustarse a nuestra Constitución y evitar que se haga pagar la plusvalía a quienes efectúan una transmisión de un bien que no se ha revalorizado. Y tras la primera sentencia en 2017, el PP formuló una proposición de ley en el Congreso para que se cambiase la fórmula de cálculo del impuesto y de esta forma se respetase lo señalado por el Tribunal Constitucional. Dicha iniciativa no fructificó debido a la moción de censura y tras 3 años de gobierno del PSOE no se ha hecho nada al respecto y ahora nos encontramos con que el Tribunal Constitucional anula el impuesto. Desde el Grupo Popular exigimos que se reforme la ley para que el impuesto sea justo con los vecinos, pero que también ofrezca la posibilidad de que no se pierdan recursos para el Ayuntamiento. Por eso ruego que el Gobierno municipal exija al Gobierno del Estado que realice las modificaciones legales oportunas tras la sentencia del Tribunal Constitucional y establezca un fondo de compensación transitorio ante las pérdidas que ésta supone para los ayuntamientos. En reiteradas ocasiones se solicitó por escrito y verbalmente la renovación de las sillas de los puestos de trabajo de nuestro grupo municipal, reemplazando las actuales por sillas ergonómicas que cumplan con los requisitos mínimos contemplados en la normativa de seguridad y salud en el trabajo, sin que hasta la fecha se hayan recibido. Por este motivo ruego que se proceda urgentemente a la renovación de las sillas de los puestos de trabajo ocupados en el grupo municipal, que algunas están rotas. Hace alrededor de un mes que todos los usuarios de este ayuntamiento estamos sufriendo a diario problemas con la impresión y escaneado de documentos. Dada la importancia que ello implica en todos los departamentos y que el ayuntamiento no dispone de un plan B, ruego que se subsane este problema de inmediato, exigiendo las responsabilidades pertinentes a quien corresponda y proporcionando a los usuarios municipales otras opciones para el caso de que esto siga sucediendo. Y recuerdo que hace 15 años que la estatua de Emilia Pardo Bazán la llevaría el Partido Socialista a un almacén porque era quien gobernaba. El bla, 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 ahora al señor Méndez. Muchas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Teniendo en cuenta que entre las competencias y obligaciones que tienen los ayuntamientos en materia de deportes está la de construir, gestionar, ampliar y mantener las instalaciones deportivas de titularidad municipal, y teniendo en cuenta que la actuación prevista en el campo de fútbol de Irís de tierra no se va a llevar a cabo en este ejercicio tras la nefasta gestión administrativa de este Gobierno municipal, después de haber sido adjudicada la obra hace más de un año, ruego que este Gobierno municipal realice las gestiones oportunas para solucionar el problema de los usuarios de este campo de fútbol para que, al menos, el uso de esta instalación se realice con las mínimas condiciones de seguridad para los jóvenes de esta ciudad, ya que no disponen de nuevas infraestructuras para poder practicar su deporte. Para ello, solicitamos que se habiliten las partidas presupuestarias oportunas para realizar un acondicionamiento de terreno de juego con el aporte de Jabre o similar, un mantenimiento semanal de dicho terreno de juego y que se habilite la iluminación necesaria para poder entrenar las diversas categorías de los clubes de La Coruña. De esta manera, dejarán de entrenar en unas condiciones lamentables y tercermundistas, apoyándose con las farolas de las calles y con las luces de los coches para poder realizar el deporte en esta ciudad. Teniendo en cuenta que dentro de las competencias y obligaciones que tienen los ayuntamientos en materias de deportes, que es la de construir, gestionar, ampliar y mantener las instalaciones deportivas de titularidad municipal y gestionar, mantener y ampliar las instalaciones deportivas y velar por su plena utilización, procurando la participación de las distintas entidades deportivas
de su ámbito municipal en la organización de su uso y teniendo en cuenta que los árbitros a día de hoy no son tratados como deportistas para el Gobierno municipal y que para desempeñar su actividad en los distintos partidos que se desarrollan en nuestras instalaciones deportivas están obligados a formarse técnica y físicamente para dar un servicio al sistema deportivo adecuado, para lo que precisan de instalaciones como pistas de atletismo, pabellones municipales y gimnasios para poder entrenar en las mismas condiciones que el resto de los deportistas del resto de las entidades deportivas. Ruego que este Gobierno municipal abandone el inmovilismo existente y realice las gestiones oportunas con todos los colectivos arbitrales de esta ciudad para que se cree un programa de acceso a instalaciones deportivas, repito, en las mismas condiciones que el resto del tejido deportivo. Muchas gracias, señora alcaldesa. El Ayuntamiento está llevando a cabo la peatonalización de numerosas calles de la ciudad, pero personas mayores con dificultades de movimiento se quejan de que antes de ello deberían reparar los baches de los pasos de peatones, que se están pintando sin reparar los firmes de esas zonas de cruce. Por todo ello, ruego al Gobierno municipal que tome en consideración estas demandas y procedan a repararlas cuanto antes. Gracias. Muchas gracias. Muchos vecinos de la ciudad tienen dificultades para descansar debido al ruido proveniente de la calle, provocado por las personas que viven en los espacios públicos de la ciudad, que practican botellón, que beben en la calle y que siguen bebiendo una vez cierran los locales, sin pensar en las molestias que causan con su ruido. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular, en representación de todos los vecinos de la ciudad, privados del derecho al descanso, ruega a la alcaldesa que tome las medidas necesarias para garantizar el derecho al descanso de todos los coruñeses, que no pueden conciliar el sueño por los ruidos que se producen en las calles a altas horas de la madrugada. Muchas gracias. Remataron? Sí, ben, pois moitas grazas a todos os grupos, ata aquí o pleno ordinario. Pasamos xa co escano cidadán. En primeiro lugar, intervendrá don Alfonso Vaquero Bellas en representación dos veciños das casas de Franco de Labañou. Señor Vaquero, sexa benvido a este pleno municipal. Vostede solicitou o escano cidadán. Voulle dar un tempo de 5 minutos orientativos, son laxa nos tempos, para que faga a súa intervención dirixida ao Goberno municipal e despois lle contestará o concelleiro ou concelleira responsable da área. Moitas grazas. Muchas gracias. Hoy estoy aquí como portavoz de las viviendas de Evaristo Martín Freire, más conocidas como las viviendas de Franco. Mi gente, mis vecinos se preguntan, alcaldesa, si estamos incluidos en el ARI, porque llevamos desde el 16 de abril aproximadamente del 2019 esperando una respuesta que no nos llega. Y nosotros tenemos prioritariamente que rehabilitar nuestras fachadas, nuestros tejados, nuestros pisos de abajo que se están hundiendo y tenemos una urgencia total. Entonces, por eso nos dirigimos a ustedes para que nos escuchen y nos echen una mano en ese sentido. Porque sabemos que se ha hecho en otras viviendas, en otros grupos de viviendas y otros. Parece que estamos en el medio y abandonados de la mano de Dios. Después tenemos otro problema, y cambio el término, con los jardines. Nosotros no tenemos jardines, tenemos una selva amazónica, con bichos, ratas, las palmeras llegan a las ventanas de las casas, una humedad impresionante. Nosotros no queremos, porque teníamos un jardín donde tú podías decir que ibas a las casas de Franco, viviendas de Franco, y ya ves los jardines. Hoy no podemos decir eso. No podemos decir que tenemos un jardín. Eso es una selva. Y queremos también una rehabilitación. Queremos que sea decente ese jardín, que podamos admirarlo todos y podamos pasear al lado de él. Y después, por último,
tengo lo de las palomas. Mis vecinos no pueden ni tender la ropa. Entran por arriba manadas, grupos de ellas que nos tienen hartos del mobiliario, que lo estropean todo porque son muy bonitas, pero los excrementos no. Y eso cae todo en los patios, en las ventanas, en los ascensores que hemos puesto nuevos, por fuera, y todo eso en la ropa de las viviendas. Pero eso yo creo que es todo una rehabilitación de las viviendas, el jardín, y yo creo que como eso, con el complemento, sería precioso, eliminaríamos todos los males. Muchas gracias. Grazas a vostede, señor Vaquero. Valle contestar a concelleira, señora Fontán. Buenas tardes, don Alfonso. Mire, precisamente hoy hablamos de la situación de esas casas y de todo su entorno, en lo que estamos absolutamente de acuerdo pues, todos los grupos políticos, que efectivamente merece una mejora. Este Gobierno, desde que tomó posesión, tenía muy claro que esa zona merecía una buena reforma, una buena renovación de todo el entorno y, por supuesto, de ese jardín. Concretamente, esta persona que le habla, esta concejala que le habla, tiene muy claro que eso no es un jardín, de que efectivamente las palmeras rozan sus ventanas, que eso hace que determinada bichería, animales, pájaros puedan acercarse a sus casas. Y efectivamente teníamos un proyecto para mejorarle, para darle más claridad, para ponerle flores y bancos nuevos, pero mi compañero de la Concejalía de Infraestructuras y Urbanismo se nos adelantó dentro de lo que ellos también denominan una área de rehabilitación integral que comprenderá toda la zona con pues, una mejora de todo el entorno. Tenían un proyecto ya también para jardinar esa zona, dándole más espacio, más luminosidad y, por supuesto, más movilidad, más fácil para todos los peatones y también para los pocos vehículos que esperemos que anden por esa zona. No es una cuestión fácil, lo entendemos, y por la parte que también me corresponde respecto al problema de las palomas, que efectivamente es un problema muy grave, que no solo le afecta, por desgracia, a su zona, pero que afecta a toda la ciudad, decirle que nosotros tenemos una empresa que les ha visitado tanto a ustedes como a otros bloques de la misma zona, pues para recomendarles actuaciones a desarrollar para evitar en la medida de lo posible que esa suciedad, esos excrementos, esas plumas, al menos, si no se soluciona de todo, al menos pueda minorarse. La verdad es que nosotros no podemos pasar mucho más allá de darles recomendaciones y de ayudarles, puesto que es una propiedad privada y nosotros no podemos entrar en una propiedad privada. Pero hasta donde podamos hacer, nosotros hemos estado ya allí varias veces, hemos detectado que efectivamente no hay ningún nido, ¿vale? Lo que pasa es que las palomas son animales de hábitos fijos y se suelen desplazar allí donde pueden encontrar alimento o donde tienen costumbre pues, de visitar asiduamente porque, pues, por determinadas condiciones climáticas o medioambientales. Nosotros les recomendamos, cuando estuvimos allí, nuestros técnicos en la empresa, les recomendamos que procedieran a poner lo que les llama la alambrada de pinchos en la zona, como tiene ya alguno de los otros edificios, y, por supuesto, hacer un cierre cenital, un cierre por la parte de arriba. Así como darle alguna recomendación para que, en la medida de lo posible, pues nadie, alimentase a las palomas, porque son animales de costumbre, les suele mucho gustar que le faciliten la vida. Entonces, más allá de ahí, nosotros no podemos hacer mucho más, pero le garantizo que sí, que lo que vamos a hacer en estos días es acercarnos y colocarle unas cuantas jaulas de trampeo, a ver si podemos llevarnos unas cuantas de allí, de manera que podamos romper su hábito y, de alguna manera, darle una solución. También te digo, el compromiso tiene que ser también por parte de ustedes en el sentido de colaborar con nuestras indicaciones y decirle que, por supuesto, dentro de lo que es el área de rehabilitación integral que tiene la Concejalía de Urbanismo e Infraestructuras, creo que el bienestar y la mejora de toda esa zona estará garantizada. Gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Moitas grazas, señor Vaquero, pola súa intervención. A continuación,
Terá a palabra don José Luis Méndez Campos, en representación da Asociación de Vecinos en Senada del Orzán. Señor Méndez Campos, benvido a este pleno, a este escano cidadán, igual que o veciño que precedeu no uso da palabra. Terá vostede 5 minutos orientativos para a súa intervención e despois lle contestará un concelleiro ou concelleira do Goberno Municipal. Moitas grazas. Ante todo, quisiera dejar claro que yo no vengo aquí a darle un coscorrón solo a la señora alcaldesa. Todos los partidos que están en este pleno, todos, han tenido su periodo de gobierno, pero ninguno se ha preocupado por resolver el grave problema de los vecinos del Orzán. El problema lo llevamos arrastrando desde hace más de 20 años, pero cada año va peor. Como tengo un tiempo muy limitado para dirigirme a ustedes, voy a ir directamente al grano con una versión reducida de lo que tenía pensado decirles, pero mañana les pasaré el texto completo para que puedan considerar lo que les estamos pidiendo. Nos hemos reunido recientemente con todos los partidos políticos y a todos les hemos entregado suficiente información para demostrar la gravedad del problema. El negar el derecho al descanso nocturno de los vecinos del Orzán es vergonzoso, inhumano y delictivo bajo un punto de vista medioambiental. Hemos estado recientemente en todos los periódicos, cadenas de radio, televisión nacional y autonómica, así que todos ustedes saben lo que hay. Nadie puede negar la gravedad del problema ni la necesidad urgente de buscarle soluciones. Así que vamos a las soluciones, que hemos dividido en el corto, el medio y el largo plazo. A corto plazo, lo que toca inmediatamente es cumplir las ordenanzas ya existentes. Las tenemos, muchas y buenas, pero si no se cumplen, no valen de nada. Las tenemos relativas al descanso nocturno del 2002, 2006, 2011, 2014, 2015, 2018 y 2020. Tenemos los problemas que tenemos porque este ayuntamiento no está haciendo cumplir sus propias ordenanzas y no por falta de medios legales. Presencia policial. Exigimos presencia policial de forma continuada en las zonas conflictivas a partir de las 23 horas para evitar desde su inicio la congregación de personas delante de los locales. Esto se ampara en la ordenanza del 4 de mayo de 2011, artículo 2.4 y artículo 3. No tiene sentido esperar hasta las 4 de la madrugada para tratar de dispersar a 100 personas ya pasadas de alcohol y otras sustancias. Hay que hacerlo desde el principio de la noche. Santiago viene aplicando esta fórmula desde hace varios años con muy buenos resultados. Botellón. Cuando ustedes sacaron el botellón de los jardines, intuíamos que el problema nos lo iban a trasladar a nosotros, y eso es exactamente lo que ha pasado. Nos han invadido con decenas de botellones dispersados por los soportales, las plazas y las calles de nuestro barrio. Mini botellones, cada uno con un altavoz inalámbrico a todo volumen, a pocos metros de centenares de vecinos tratando de dormir. Como le he dicho a la señora alcaldesa en un escrito anterior, ustedes tienen ahora árboles más sanos, pero vecinos más enfermos, por falta de sueño y ataques de ansiedad. La ordenanza de 2006, declarando nuestro barrio zona acústicamente saturada, deja claro la potestad del ayuntamiento para erradicar y sancionar esta práctica, pero esa ordenanza no se está implementando. Asimismo, el Boletín Oficial de la Provincia del 11 de agosto de 2014 refuerza la capacidad del ayuntamiento para actuar. Comiencen ustedes a sancionar duramente los botellones y dejen de empujar a los jóvenes de un lado para otro como si fueran ganado. Sacar las bebidas a la calle. Beber en la calle no es solo botellón. La declaración de zona ZAS del Orzán de 2006, así como el Boletín Oficial de la Provincia del 11 de agosto de 2014, en su artículo 40, prohíben explícitamente sacar la bebida a la calle en periodo nocturno, pero que sepamos, jamás se ha sancionado a ningún local por esta práctica. Por lo general, hay mucha más gente en el exterior que en el interior de un local de copas. Utilicen ustedes los medios legales que tienen, sancionen a los locales y nos quitaremos de encima mucho del ruido que generan. Medidas a medio plazo. 1. Restricción de horarios de los locales. El Ayuntamiento tiene la potestad, según la normativa de la Xunta de julio 2015 y del propio Ayuntamiento de Coruña 2012, RD 1038/2012, y leo directamente del artículo. El Ayuntamiento podrá establecer restricción de horarios para el desarrollo de las actividades responsables, directa o indirectamente, de los elevados niveles de contaminación acústica.
Aquí les hago referencia al correo electrónico enviado a Alcaldía el lunes de esta semana, del cual tienen copia todos los grupos del Ayuntamiento, en el que le hacíamos saber los elevadísimos niveles de decibelios que llevan recogiendo durante años los sonómetros del propio Ayuntamiento colocados en ciertas zonas del Orzán. Un claro caso de dejación de funciones por parte de sucesivos ayuntamientos y una situación delictiva que podríamos llevar a los tribunales. Por la evidencia y las razones indicadas en ese escrito y para poder garantizar el derecho al descanso nocturno de los vecinos, exigimos que se recorte en 2 horas la actividad de todos los locales con licencia de Grupo 2, PAFs, en el entorno de las calles Sol, Socorro y Pasadizo del Orzán. En lugar de cerrar a la hora máxima de las 4:30 de la madrugada, lo tendrían que hacer, como las cafeterías, a las 2:30 todo el año. Los vecinos están sufriendo ruidos elevados y constantes hasta las 5 de la madrugada, 4 días a la semana. Sería muy mezquino por parte de este ayuntamiento seguir condenando a los vecinos de esa zona a padecer los ruidos que hemos ampliamente demostrado en imágenes y cifras de decibelios del propio ayuntamiento. Utilicen ustedes las herramientas que les ha dado la Xunta y reduzca el horario de los locales. Segundo, control de ruido de música generado por los propios locales. Es un hecho que muchos locales del Grupo 2 generan una contaminación acústica que está dañando la salud de los residentes del edificio. Decirlo es fácil, pero demostrarlo es difícil por razones que me llevarían su tiempo explicar aquí, pero que seguro que apoyarían sin ninguna duda los policías de la Patrulla Verde de este ayuntamiento. La solución a este problema también se encuentra en el documento de declaración de zona ZAS de nuestro barrio del 2006, así como en el RD 1038/212 en su artículo 34, apartado 4. Estos documentos indican que es obligatorio, repito, obligatorio, que todos los locales de actividad nocturna instalen un enlace directo entre el sonógrafo limitador del local y la policía local. Y leo directamente del artículo. De forma que servicios técnico-municipales puedan acceder al limitador de forma remota y visualizar en tiempo real los niveles sonoros existentes en el local y las posibles incidencias. Dicho en pocas palabras, si un vecino llama al 092 quejándose del nivel de ruido de un local, se puede, desde la pantalla de la central de policía, verificar la situación de ruido en el local sin tener que enviar una patrulla de la policía local. Patrulla que aparentemente no nos sobran. Esto se hace con una simple conexión de Internet. ¿Pero por qué no se ha hecho? Utilicen ustedes los medios que ya tienen para resolver los problemas. El no hacerlo es dejadez de funciones. Y ahora el tema terrazas. La Ordenanza Municipal Reguladora de Terrazas indica en su artículo 6, apartado 2, que, y leo textualmente, la autoridad municipal podrá reducir el horario general atendiendo las circunstancias de índole sociológico, medioambiental o urbanístico cuando haya comprobado la transmisión de ruidos que originen molestias a los vecinos. A lo largo de estos meses les hemos enviado muchísima información al Ayuntamiento y a los medios que justifica esta medida y, por lo tanto, exigimos que se cumpla la ordenanza limitando los horarios de todas las terrazas en las zonas acústicamente saturadas y las zonas de especial protección hasta un máximo de las 23:30 horas en días de semana y hasta las 24 horas los fines de semana, tanto en verano como en invierno. A esa hora tienen que estar las terrazas recogidas y no por ser verano tienen que dormir menos los vecinos. Y ahora las medidas a largo plazo. A largo plazo apostamos por segregar el ocio nocturno, definido como actividad que se prolonga más allá de las 24 horas, y de las zonas residenciales. Hay que segregar el ocio nocturno de las zonas residenciales y específicamente de las zonas acústicamente saturadas y las zonas de especial protección. El que quiera diversión nocturna debe tener su sitio y al que quiera dormir se le debe de proteger de forma prioritaria por encima de cualquier consideración comercial. Las experiencias nos dicen que el ocio nocturno y el derecho al descanso nocturno no son geográficamente compatibles. Hay que segregarlos, hay que separarlos. Hay muchas ciudades que ya lo han hecho, como Barcelona, Lisboa, Santa Cruz de Tenerife y muchísimas ciudades por Europa delante.
Sugerimos la zona de los muelles próximos a Palesco, donde ya tenemos instalaciones de este tipo, justo al otro lado de los jardines de Méndez Núñez, para la creación de un espacio de ocio con diversidad de locales nocturnos. Y también, y esto es importante para el tema que nos ocupa, un espacio específico para los que no quieran entrar en los locales, sino socializar, para los que quieran simplemente reunirse sin estar supervisados, sin tener que gastar dinero en los locales, poner su música, gritar, bailar, hacer el tonto o lo que sea, pero sin molestar a otros ciudadanos que quieren descansar. Socializar al aire libre no tiene por qué ser sinónimo de beber alcohol. Señora alcaldesa, se lo volvemos a suplicar. Trabaje con nosotros para solucionar estos problemas. Hasta ahora nos hemos sentido menospreciados e ignorados por su ayuntamiento. Muchas gracias por escucharme. Siento la falta de tiempo para presentar estos temas debidamente y aunque es jueves y es noche de ruido para los vecinos del Orzán, yo les deseo a ustedes que puedan dormir bien hoy de noche y todas las noches. Moitas grazas, señor Méndez. Non, por favor, non se pode aplaudir dende a tribuna. Non se poden facer xestos nin de aprobación nin de desaprobación. Teñen que permanecer en silencio. Señor Laje, o voceiro do Goberno Municipal, vai dar resposta a José Luis. Puedo hacer un comentario cortito. Cortito porque doblou o tempo, Cortito. José Luis. Señor Diga. Laje, no presuma de lo que he hecho en los jardines hasta que le haya solucionado el problema a los del Orzán. Y ahora puede contestar. Bueno, señor Méndez, todavía as palabras e o debate ordeno eu. Cando necesito unha asistencia, pois agradezolle a axuda, pero a palabra dona eu. Pode vostede apagar o micro. Señor Laje, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Señor Méndez, boa tarde e benvido. Sempre é un placer escoitar opinións variadas e diversas e neste caso, ademais, unha opinión como a que vostede traslada aquí que, lóxicamente, pois é para ter en conta. Podemos non coincidir en todo. Eu, como non pode ser de outro xeito, entenderá que non teño a piel fina e entendo que me intente chamar a atención. Neste caso, só comenzarei por aclarar que non estamos igual que fai 10 ou 15 ou 20 anos. A verdade é que estou seguro que vostede tamén está, como cidadán da Coruña, contento de que os xardíns de Méndez Núñez non sexan ese espacio degradado que existía antes da chegada da nosa alcaldesa ao goberno municipal desta cidade. E estou seguro que tamén vostede valora positivamente que hoxe mesmo se poidera colocar a estatua de dona Emilia Pardo Bazán nestos xardíns, precisamente por algo que vostede e máis este goberno e seguramente toda a corporación compartimos, que é o feito de que ali xa non se produzcan actos vandálicos, non se produzcan situacións que degradaban estos xardíns. Por lo tanto, podemos discrepar nalgúnas cousas, non pasa nada, pero en calquera caso estou seguro que tamén hai moitas cousas que nos unen e esa estou seguro que é unha dela, porque, aínda que non se consiga plenamente todo, hai moitos máis espacios para a concordia e este é un deles, porque vostede puxo de manifesto, evidentemente, unha situación que non só sofre vostede, sino persoas que están hoxe aquí e as que eu creo que hai que manifestar non só a sensibilidade, por suposto, sino tamén ver que é o que se pode facer ou o que se está facendo. A min gustaríame tamén facer un repaso, non? Despois de escoitalo atentamente, eu creo que, ademais, dou todo tipo de explicacións, consideracións e fixo propostas. Creo que tamén a función do escano cidadán, tal como está contemplada, permite o que vostede fixo hoxe, non? Que é trasladar a súa visión como representante dunha parte de veciños que teñen unha consideración que eu creo que tamén é fácil compartir. É fácil compartir o dereito a conciliar o descanso co ocio. É certo que vostede fixo máis fincapé, digamos, en introducir limitacións ou moitas máis limitacións ou moitas máis restriccións á posibilidade do ocio noturno. E aí seguramente teñamos un punto de discrepancia en canto a esas restriccións.
Pero non imos a ter discrepancia en canto ao dereito de conciliación entre o que demanda razonablemente calquera veciño, que é o dereito ao descanso, tamén co dereito á actividade económica, co dereito ao esparcimento, ao ocio nocturno, en definitiva, a que sexamos capaces de convivir. Quero recordar que no ano 2019 a Policía Local cursou 279 denuncias por molestias veciñais causadas por ruidos, que no ano 2020 foron 257 e que no que vai de ano 231. Con isto, o que quero decir é que hai unha constante, moitas veces parece que sucederan, que houbera picos, situacións extremas, o cal con isto non me entenda mal, non estou xustificándolle, digamos, o que vostede e as persoas as que representan poidan estar vivindo. No ano 2014, que xa pasaron 7 anos e era con outro goberno, tamén había 251, para ser exacto, denuncias por molestias veciñais. Quero decir con isto que todos os anos se produce un número máis ou menos aproximado, similar, de denuncias por ruidos. É algo que nos preocupa? Sí. Teño que decirle que tanto a Consellería de Seguridade Cidadá como a Consellería de Medio Ambiente traballan de forma coordinada coas directrices que nos dá a nosa alcaldesa con un obxectivo, e o obxectivo é avanzar. Se alguén compromete ou promete que se elimina os ruidos definitivamente, que vamos a vivir unha situación completamente diferente, eu creo que lle estaría dicindo algo que non é certo. E, polo tanto, sería pouco creíble. Eu creo que a idea que hoxe podemos trasladar como goberno municipal está en línea co que xa avanzou a propia Consellería de Seguridade Cidadá. Vostedes tiveron unha reunión fai pouco tempo, quero recordar. Iniciouse un control e, un reforzo do control en determinadas zonas, na Rúa Socorro, na Rúa Sol, en Fuenteluisa. Se está facendo un control para o tema da venda de bebidas e a súa traslación fora dos locais. Vostede fai referencia ás medidas do sonómetro, pero é certo que é un sonómetro, ademais, municipal e que permite sacar un mapa do ruido. Neste sentido, quero tamén dicirlle que hai un traballo importante por parte da Consellería de Medio Ambiente para comenzar a ordenar, a mellorar a normativa nese sentido. E, polo tanto, seguramente esa de axuda. Con isto, o que lle quero decir é que non hai solucións máxicas. Se alguén, vostede o dixo ben ao principio da súa intervención, dende o meu punto de vista, aquí están presentes todos aqueles gobernos ou partidos que estiveron no goberno, e a situación do Orzán non foi baixo a súa demanda e baixo a súa óptica, non foi resolta. Eu creo que este goberno está traballando na boa dirección, que está avanzando. Démoslle tempo. Se alguén lle promete unha solución máxica, eu creo que non estaría dicindo a verdade, porque eu creo que é difícil. Pero, en calquera caso, o que sí quero que saiba, e traslado cunha forma que eu creo que moi sinxela, pero que pode entendelo perfectamente, o que quero trasladarlle é que o compromiso do goberno municipal e da nosa alcaldesa é un compromiso firme, pero un compromiso firme tamén para facer posible a conciliación do dereito ao descanso co dereito tamén ás actividades económicas que teñen na hostelería, tamén o dereito que teñen os cidadáns desta cidade a poder disfrutar do ocio nocturno. Eu sei que esta resposta non lle dá satisfacción, son consciente, pero creo que algo que debe de facer calquera persona que ocupe unha responsabilidade de goberno é procurar non engañar ou decirlle a aquela persona o que quere escoitar. Eu non lle estou respondendo hoxe o que quere escoitar. Estou lle dicindo aquilo que forma parte do compromiso deste goberno. Eu sei que vostede vai a ter insatisfacción desta resposta, son consciente, pero creo que é moi importante decirlle a verdade do que pensamos e de como queremos actuar. Seguramente, vostede esperaría que nos dixéramos hoxe que íbamos a tomar medidas que iban a impedir que houvese ruído no Orzán. Se alguén, permítame só que lle diga isto, se alguén lle compromete iso, permítame que lle diga que non lle está dicindo a verdade.
O que sí lle podo decir é que este goberno ten un compromiso. E ten un compromiso que estableceu o Concello de Seguridade Cidadá na última xuntanza. Reforzar os controis, traballar na dirección, sí, señor Méndez, reforzar os controis. Bueno, pero non se trata de establecer un diálogo, non se preocupe, que eu entendín o que nos trasladou. O que lle quero decir é que non... Señor Méndez, non está no uso da palabra, non quero hai decir, contrarréplica. Agora vai... Señor Méndez, agarde un momento, non ten a palabra. Señor Méndez, non vai estou rematar mentindo, o señor Laje e remata aquí o debate. Estou dicindo que imos a facer. E o que estamos facendo, e o que están facendo dentro da Consellería de Seguridade Cidadá, igual que o que están facendo dentro da Consellería de Medio Ambiente. A vostede pode parecerlle insuficiente, e eu podo humanamente entendelo. O que lle quero decir é que nós temos unha visión que é de facer compatible o ocio nocturno co dereito ao descanso, o dereito ao descanso co ocio nocturno. Non ten por que compartilo, pero é o que pensa este goberno. Non ten por que compartilo. Dito isto, tamén lle digo, podelle parecer insuficientes as medidas que se toman, pero lle aseguro que se están tomando decisións e se están tomando decisións que van a permitir mitigar de algún xeito o que para vostede é un problema e, ademais, pono de manifesto. Que non compartamos todas as solucións que vostede pon sobre a mesa non quere decir que non as escoitemos e que non as teñamos en consideración. Con todo o respeto, lle digo, nos parecen positivas as aportacións que achega. Non caen en saco roto, se estudian de forma detallada e algunhas delas se intentan levar adiante. Seguramente o máis cómodo sería facer populismo e demagoxia e dicirlle hoxe aquí que non se preocupe que vamos a facer todo o que vostede dice. Pero o responsable é contestarlle o que lle estou contestando, porque se algo non vou facer é engañalo. E eu creo que eso hoxe non lle dará valor. Cando pase algún tempo, se alguén lle promete algo que non é posible levar adiante, pensará que o mellor esta resposta foi moito máis noble, sincera, e seguramente sexamos capaces de ter máis puntos de acordo que de desacordo. Aínda que entendo hoxe que teña desacordo, non pasa nada, pero creo que o noble é facer o que estou facendo. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas, señor Laje, moitas grazas, señor Méndez, pola súa intervención. Rematamos aquí. Grazas a todos e a todas, que teñan moi boa tarde.